Imos comenzar o pleno ordinario do mes de abril. Ten a palabra o secretario do Concello. Utiliza o micro, se ten a máis. Bos días. A sesión ordinaria deste pleno de hoxe, xoves 28 de abril de 2016, pone en primer lugar, como primeiro punto, a aprobación se procede da acta número 4/2016 da sesión ordinaria do día 31 de marzo de 2016. Hai cosas que cambiar, que corregir? Sí, hola, bos días. Nos queríamos facer unha serie de correccións. Por un lado son erros ortográficos e por outro lado de contido. Vou empezar por os erros ortográficos. Ortográficos? Sí. Na páxina 17, que é o expediente de recoñecemento de honras e distincións, concretamente no párrafo segundo, con grande dignicidade, pon. Dignidade, si é Dignidade. A continuación, no seguinte párrafo, indicou que a folla de CC Carballo, sobre esa C. Sí, Carballo, sí. Carballo. Logo pasamos ao seguinte párrafo, pideu que se fixera a votación secreta. De non ser así, deixaría liberdade de voto aos seus membros, sería aos seus compañeiros. O sea, entendese que son os membros do mesmo grupo. Esa distinción non ten moito... Pero bueno, se Para nós quedades máis é tranquilo, non hai ningún diferente problema. Membros que o compañeros. significado da palabra. E nese mesmo párrafo, neste expediente, consta non foi o mesmo que sucedeu co expediente de don Daniel González Alén. Neste expediente foi o mesmo. Neste expediente foi o mesmo? Foi o mesmo, sí. É dicir, habría que suprimir ese non. Bien. Vale. Na páxina 22, no párrafo que comeza desde o Grupo Popular don Xosé Crespo Iglesias, non se refire ao ano 2016, é 2015. No ano 2016 o Concello solicitou ao catastro. Esa solicitude foi no ano 2015. Bien. E se pedía que se regularizase a situación de fincas e inmobles. O que se pideu foi a regularización de inmobles. Pero finca é unha parte dos inmobles. Seguimos na páxina 24, un párrafo longo que comeza con desde o PP. Sí. Hai unha liña que é por elo, non po elo. Por elo? Por elo? Sí. Cumpliría normas e non se iba a aceptar esta petición? Si, a comenzo dunha liña que pon po elo. Po elo recomendou, sería por elo. A ver, contámola. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11... Na 12. Na liña 12. Sí, por elo recomendou o Goberno Municipal e na página 25, na página 25, no 24. A ver, por elo recomendou o Goberno Municipal que primeiro informe, negocie e trate de conseguir acordos. É que figura po elo. Venga, página 25. Entón, aquí, que é o que hai que cambiar na página 25? Pois, consideramos que esa palabra que non se corresponde, non ten, Que palabra? non existe. Pero que palabra? Po elo. Por elo. Pero, o sea, está diciendo que en base aos argumentos anteriores, non sei. Bueno. Pero... Por elo recomendou. Está bueno, por elo, escrito... o sea, falta por elo, vale, Claro. perdón. O sea, por elo, vale, perdón. Pero el Falta sabrá el como R, ten por, que... o sea, na preposición por falta el R, bien, vale. Bueno, e xa con enjundia, a ver, na páxina 32, vemos que hai dúas exposicións, unha polo noso grupo, polo noso portavoz, e outra pola compañeira Katia.
fais unha comparación ben recollida da exposición de Katia con datos comparativos, nada que decir, porque así se corresponde, pero na nosa exposición o noso portavoz tamén fixo unha explicación con datos comparativos e, sin embargo, non aparece recollida. Entonces, a explicación que deu o voceiro referirse a datos dunha empresa inmobiliaria privada. bueno, como para non vamos a alargar con isto, Nosotros eran datos temos a oficiales do ventaxa convenio do expediente. de que temos un audio, entonces recomendaríamos, pois, bueno, escoitar novamente o audio e facer constar tamén os nosos datos comparativos. Bueno, se acorda a corporación, eu podo meterlos, pero en principio é unha decisión do secretario. Bueno, estimamos que estamos nunha igualdade de oportunidades, entonces consideramos que son datos que deberían de figurar nunha acta que recolla o contido do pleno no que se tratou. Ben, vale. Que se decida, o sea, si ves o vídeo para meter esos datos. Bueno, e vou A min, rematando, se pero lle- me faltan dúas cuestións. Na moción na que tratamos a creación dun punto de intercambio aquí neste Concello, que era unha proposta nosa. Sí, na Pois, destra. sí, Sí. pois indicar que está bastante enrevesada. A verdade é que a lectura desto pois, me entra un pouco de complexo, pero é un complexo da lectura, non porque eu considere que me expliquei mal. E aquí se recolle que era unha forma máis de colaborar, que en Lalín hoxe non existían estas unidades, non obstante en Santiago e Pontevedra. Eu expliquei que existen puntos de encontro familiar regulados pola Xunta de Galicia, que son os que están funcionando e que os máis próximos para os veciños de Lalín están ubicados en Santiago ou Pontevedra. Sin embargo, a proposta do Partido Popular é a implantación dun punto de intercambio familiar, que sería un recurso municipal independente da Xunta de Galicia. E aquí, pois claro, marañase suliñando que non tiñan custo para os concellos sendo todo a cargo da Xunta de Galicia. Eu non dixen iso. Eu fixen a diferenciación entre o que era un punto de encontro e un punto de intercambio, que era a nosa proposta. Eses puntos de intercambio sí que podrían funcionar cos recursos existentes se había vontade política. Como exemplo, tamén se mencionou aquí, o Concello de Marín. Entonces, eso entendemos que Sí, debería correxirse. Diferenciamos os puntos de Eu non teño encontro e os de inconvinte intercambio. en pasarlle, César, a liña. Teño de feito, teño Non, o sea, o que hai é a aquí. moción, o que hai é a moción. Bueno, O sea, pois entonces a moción está recollida na parte dispositiva. non se axusta á realidade porque senón non tendría sentido que nós presentásemos esta alternativa dun punto de intercambio que sería un recurso municipal con fondos utilizando o que existe no Concello. Hombre, eu entendo tamén que a vista das explicacións que era unha competencia impropia que non se iba a insistir en ese camiño, pero bueno, o sea, eu poño, non é un problema. Ben, e despois, na páxina 13, se traía aquí, pois, a proposta para o expediente da modificación para o servicio de axuda do fogar para as persoas dependentes. Discrepo, pero non vou a ser eu da exposición do señor concelleiro, se fixo mención ao servicio de atención a persoas dependentes, porque esa modificación iba a supoñer melloras no servicio, como puxo de exemplo, un servicio de 24 horas. Quero pensar que se refería a teleasistencia que xa está implantada. Nos aprobábamos, non aprobábamos esta proposta considerando que era un servicio prioritario, pero como non se facía mención ao servicio de libre concurrencia, aí era onde xustificábamos o noso contido do voto. Entonces, eu corrixo, solamente se menciona o servicio de atención a persoas dependentes, e o servicio de libre concurrencia, que é de competencia municipal exclusivamente, non se mencionaba. Eso foi o que eu expuxen nesa moción. No primeiro punto, o sea, recolle o sentido
que, o sea, que dis de que este servicio era prioritario e non estás abstenente. Eu das palabras de Porque non sei, o sea, Nicolás non recordo que se mencionase o servicio de libre concurrencia. Bueno, se dixo, o sea, Penso que que se fixeches iba a sacar mención o SAF, ao servicio de e o SAF dependencia. son dúas modalidades, a libre Claro, concurrencia e claro, dependencia. de aí ¿no? que non se fixo mención ao de libre concurrencia, de aí que era a xustificación do noso voto porque mantiñamos esa postura por non haber mencionado o servicio de libre concurrencia. Entonces, eu pido que Non sei, Paz, eu creo que eso non é cuestión de acta, que ti queres traer o debate outra vez aquí. No, eu non estou debatindo o que non consta que se fixo na exposición, porque aquí non o que indicou, por as palabras túas, indicou que cos expedientes se pretendía sacar a licitación o SAF nas dúas modalidades. É que non mencionaches as dúas modalidades. Libre concurrencia e dependencia. Servicio de axuda no fogar, Concello de Lalín, que inclúe? Bueno, se nos vamos a eso, o contido do expediente xa no seu encabezamento é Servicio de Atención ás Persoas Dependentes. Era o expediente que se trouxo aquí, nada máis. Sí ou non? Temos os documentos. Pero bueno, o Servicio de Axuda ao Fogar, esa modificación de crédito foi feita para poder sacar o contrato, a licitación do contrato que remata. Sigue figurando. Denominación Servicio de Axuda no Fogar Dependentes. De aí que a nosa calidade de voto era apoiar que esta modificación considerábamos que o Servicio de Axuda a Domicilio na súa totalidade é prioritario, pero que víamolo coxo porque non se facía mención ao servicio de libre concurrencia. É o que... E por eso votastes en contra. Non, hubo abstención. Nós nos abstivemos. Abstención, vale. Está recollido. É nada que... Está recollido eso. Está, bueno... Bueno, e se se fan esas correccións, a acta non temos máis nada que decir. Gracias. Moitas gracias. Sometemos á votación entón, señor secretario. Digo sí, non? Sí. Pois moi ben. Votos a favor, acta, coas correccións, evidentemente. Unanimidade, non? Seguinte punto. Punto 2. Decreto da Alcaldía de Acción de Conta. Dase conta da relación de decretos que dictou o señor alcalde de a data da anterior convocatoria ata a data da presente convocatoria. Consta no expediente a relación dos decretos, uno a uno poden obter copias, se non se lle facilita. Quedan enterados. Punto 3. Vale, polo micro, polo micro, porque senón... Punto número 3. Dación de conta dos informes de morosidade do Concello de Lalín e do Padroado Cultural de Lalín correspondentes ao primeiro trimestre de 2016. A Tesorería do Concello e do Organismo Padroado Cultural de Lalín dá conta do informe de morosidade do primeiro trimestre deste ano 2016 que, de acordo coa Lei 2010 e as últimas normas posteriores ao Decreto 635, entre os seus parámetros, o período medio de pago a proveedores no Concello de Lalín é de menos de 9 días e no padroado de menos de 20 días. Quedan enterados tamén. Punto número 4, dación de conta do informe de estabilidade emitido pola Intervención Municipal en relación co expediente de liquidación do ano 2015. A Interventora Municipal dá conta, de acordo coas normas vigentes na materia, do informe sobre a estabilidade orzamentaria na liquidación do orzamento consolidado do Concello de Lalín correspondente ao exercicio 2015. Son distintos parámetros que cuestan de acordo con a normativa vigente, teñen copia, se queren decir alguna cosa, se non quedan enterados. Punto 5. Expediente de declaración de obra de especial interés ou utilidade municipal, obra de sustitución da carpintería exterior do edificio da residencia a Nosa Señora das Dores. Bueno, buenos días a todos. Antes de nada, tal e como comentamos nas comisións informativas, o presidente da Asociación para a Protección dos Anciáns de Lalín e a súa comarca solicitou a licencia para a sustitución da carpintería exterior de aluminio no local da súa propiedade e, ademais, nese mesmo escrito, pideu a condonación dos custos da obtención da licencia. No expediente obran tanto informe favorable do técnico municipal para poder executar as obras como da asesora xurídica declarando que de servicios sociais sobre o marcado carácter de interese social a efectos de declarar a obra de interese público e utilidade social. Temos claro todos os que estamos aquí presentes que a residencia Nosa Señora das Doas alberga un centro residencial e un centro de día no que se aloxan e atende a un colectivo moi sensible ao que lle merecemos o máximo respeto, que son os
maiores. Para poder declarar, aplicarlle ao 95% de reducción da aplicación da ordenanza, é polo que temos que traer ao pleno para declarar esta obra de utilidade. Moi ben. Non sei se queren decir alguna cousa. Sí. Adiante. Bos días a todos. Perdón, unha cuestión de orde, nada máis. Non teño pensado aplicar o regulamento de tempos, pero na medida do posible pídolle que nos teñamos as cuestións. Vale, non teño intención de aplicar o regulamento. Nada máis, disculpe, señor Crespo, continúe. Ben, decía que non cabe dúbida que a labor que fai a Asociación Virxen das Dores é importante para o Concello da Lalín e para a terceira idade. Son dúas as residencias que hai. Unha, pois, obviamente, é unha empresa privada que ten ánimo de lucro e outra é a da Asociación Nosa Señora das Dores que non o ten. Por lo tanto, todas as obras que se fagan aí, eu creo que nos apoiamos que no que toca o ICIO e no que toca incluso a calquer tipo de impostos municipales, por suposto dentro da legalidade, pois que se lle reduzcan o máximo posible, porque sin dúbida afectará a mellora da asistencia que ali se dé. Por lo tanto, estamos de acordo con esa exención e vamos a votar a favor. Moi ben, pois procedemos á votación. Votos a favor, unanimidade. Seguinte punto, por favor. Punto número 6, expediente de modificación de crédito número 1-P/2016, suplemento de crédito extraordinario. Adiante. Ben, con este expediente trátase, por un lado, de suplementar a partida de comercio para poder otorgar unha subvención nominativa ao Centro Comercial Aberto co obxectivo de poder elaborar un plan estratégico de acción comercial de Lalín. Costa 20.000 euros máis o IVA. Este estudo vai servir para realizar un diagnóstico completo sobre a situación da actividade comercial urbana, tanto no aspecto económico, no urbanístico e no sociodemocrático. Por outro lado, queremos dotar de crédito extraordinario as partidas destinadas a comprar maquinaria. Con elo mercaríamos unha carretiña elevadora, 2 remolques, unha trituradora, 2 cabezais acoplados a desbrozadoras. E, por outro lado, temos que pagar unha indemnización de 42.036,67 euros aos veciños de Penacova para poder así dar cumplimento á sentencia ditada o 23 de marzo do 2016 pola Sala do Contencioso Administrativo do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. Os recursos cos que se van a financiar tanto a suplementación de crédito como o crédito extraordinaria proveñen, por un lado, da baixada de crédito dunha partida de persoal que non estaba escrita nin comprometida e, polo outro lado, da incorporación de remanentes. A incorporación de remanentes vai a financiar a compra de maquinaria. Este expediente de bonificación de créditos cumple tanto co obxectivo de estabilidade como ca regla de gasto e co límite da débeda que debe cumplir calquera expediente, calquera modificación orzamentaria. E conta co informe favorable da señora interventora. Moi ben, non sei se queren decir algo. Sí. Este expediente de modificación de créditos, que é o número 2 do 2016, aquí para un... Vale, vale. Vale, vale. Se é o número 1, cambiamos entón. É igual, se é o número 1, se é o número 2, é o de menos. Simplemente, o único que votamos en contra, non dicimos que non haxa que comprarse remolques, nin a carretilla, nin o cabezal de desbrozador, nin que non se lle dea a subvención ao Centro Comercial Aberto. O único problema que poñemos é que se quitan os cartos unha vez máis do cementerio. A compra do cementerio, bueno, a ampliación do cementerio, era algo tremendamente importante para Lalín. Nós, no último ano de mandato, deixamos unha partida económica suficiente para empezar a expropiación dos terreos. De feito, pedímolo por parte do actual goberno, se nos dixo que nos orzamentos deste ano 16 que iba unha partida e prácticamente esa partida están a liquidando, co cal non vexo como lle van facer frente a poñerlle a primeira pedra a ampliación do cementerio. Dicirlles que xa hai un par de anos que había problemas
á hora de poder enterrar a xente. Xa tiñamos bastantes problemas originados fundamentalmente por mor de que non había, xa se puxo unha línea máis, non había forma de poñer outra, e foi o motivo polo que no ano 14 decidimos poñernos maus á ampliación do mesmo. Eu lamento que non se fixera, porque desde que se empeza a facer botemos lle ainda 2 anos. É dicir, no ano 14, no ano 13-14 detectouse a necesidade de ampliación do cementerio. No ano 15 dotámolo económicamente para poder empezar a expropiación. Recordo que creo que con 200.000 euros ou aproximadamente ou 250.000 euros. No ano 15 retirouse por parte do actual goberno o crédito que había para iniciar esa expropiación, co cal non se pudo iniciar. No ano 16 meteron unha partida e agora elimínana prácticamente, co cal eu creo que habería outros sitios onde quitar os cartos e non ter que quitarlos precisamente da partida de cementerios, porque é unha necesidade importante que ten hoxe Lalín. A xente non ten onde enterrarse, hai demanda para poder ter nichos. Por lo tanto, nos vámonos a abster non por onde van destinados, sino onde foron sacados. Señor Teniente Alcalde. Ben, como pode observar o señor Crespo, no expediente de modificación de crédito, todo o que se quita do cementerio vai pagar as indemnizacións de Penacova. É coincidente. Se non houbera as indemnizacións de Penacova, evidentemente seguiría existindo ese crédito. Se non houbera causantes das indemnizacións de Penacova, ese crédito non se tería que ter tocado. Por lo tanto, ben derivado desa situación. Pero logo tamén, eu entendo que sí que hai demanda do cementerio, pero a min gustaríame saber como sabe o alcalde que datos fehacientes reais ten o alcalde, o exalcalde, o exalcalde, porque neste caso falo da súa época, do seu mandato, que datos tiña, que datos fehacientes tiña para saber da demanda real dos cementerios, porque aquí non había un rexistro real, ningún seguimento real das solicitudes. E, de feito, tuvenllo que encargar a unha persoa que vostede coñece moi ben, que traballaba no urbanismo, traballaba agora tamén en contratación, que revisara unha por unha todas as solicitudes, se estaban pagadas ou non pagadas, se estaban en vigor e se eran realmente necesarias. Un estudio case arqueolóxico, porque moitas desas solicitudes en ningún caso estaban informatizadas, senón que eran todo en papel. E estamos analizando realmente cal é a verdadeira demanda. Cal é a verdadeira demanda. Eu entendo que hai, pero hoxe teremos moito debate de razón e fe. Eu prefiro empezar pola razón, non é que descarte a fe, pero prefiro a razón, e a razón é estudiar os datos e ver cal é esa demanda real, porque evidentemente non había documentos ordenados para sabelo. Houve que facer un traballo bastante intenso que durou varios meses por parte dunha funcionaria municipal que está valorado. Disculpe. Sí, que aí, se non nos vemos entre nós. Gracias. Aí. Por lo tanto, pois, sí que é certo, se quitan estes 42.000 euros do cementerio, porque hai que pagar unha sentencia. Ni máis, ni menos. Podo contestar? Ben, demanda real eu aseguro que hai. Eu non sei como estará ahora esa documentación, pero eu lembro que o señor Camilo, como concelleiro encargado desa materia, fixera un sondeo e recordo que había... Perdón. Non, estou dicindo de xente que se anotou aquí no Concello, xente que se anotou. Por lo tanto, busquen uns papeles que tenos que haber e se non fagan un novo rexistro. Eu aseguro a vostede que hai demanda para o cementerio da Romea. Aseguro, non teña dúbida ninguna. Que ocorre? Eu se quere que fague o seu labor, fagua. Pero non hai ningún problema, pero eu creo que deben fazer vostedes. É dicir, perdóname, eu estou dicindo, vamos a ver, non se pode dicir unha cousa e a súa contraria. Nós, se non fixéramos a labor, non decidiríamos ampliar o cementerio. Se nós no ano 15 metemos no orzamento máis de 200.000 euros para iniciar a expropiación do cementerio, quero supoñer que había demanda.
unha demanda estimativa. Hombre, perdóneme, hai que... Pero, mire, é que as demandas son sempre estimativas. Iso é como cando fai unha carretera, pois para demandar os vehículos que van pasar por ela, fais unha demanda estimativa. Vostedes fixeron eso sin ter ningún dato real, salvo as persoas que iban a dicir necesitamos un nicho, que eso, claro, que existe, que se necesita un nicho. Mire, aquí... Non estaba dimensionada porque os documentos non había un registro ben feito, non existía. Bueno. De feito, é moi difícil saber a quen pertence algúns dos nichos, é dicir, está... Ben. Eu asegurolle, o único que había era unha folla moi grande, que tiña prego, que se subilou, onde tiña unhos debusos e tiña unhas anotacións, pero de feito tuvo que vir para ver como casaba eso con as follas que tamén tiña Camilo. Dicir, houve que fazer un traballo e chamar a xente, o cual era moi delicado, porque podías chamar a familias que en algún caso estuvera esa fallecida persoa. Entón, o que se facía primeiro era verificar se a persoa estaba viva ou non, e logo que facer todo ese traballo. Sei de un traballo casi de arqueoloxía, para saber realmente a demanda e en que situación estaba, se as solicitudes estaban pagadas ou non. Houve que cruzar todos os datos, porque había solicitudes que algunhas estaban pagadas e outras que non estaban pagadas. É dicir, que houve que fazer un traballo intenso. E coñezo de ben a persoa que fixo ese traballo, pregunte, en serio, pregunte. O resumen é que vostedes non consideran que hai demanda para a ampliación do cementerio. Non. O resumen é que hai demanda para a ampliación do cementerio, Entón, por que non empezan? Non se dá conta que lle vai levar 2 anos facelo? pero hai que modular esa demanda. E logo hai outras solucións para o cementerio. Non, as outras solucións poñanas en... Eu creo que está equivocado. Vostedes non consideran prioritario. Eu creo que sería un servicio prioritario neste Concello. É a segunda vez que lle quitamos. Procedemos á votación. Votos a favor da modificación? En contra, abstencións, Grupo Popular. Seguinte punto. Punto número 7. O punto número 7 es relativo a la profesión del Consejo Delegado de Bienestar Social sobre la aprobación de la ordenanza reguladora de las condiciones... No, esa foi retirada. Sí. Esa retirouse, quedamos. Queres que te explique? Non, retírase simplemente porque sí que é certo que hai que facer esa ordenanza para compasar e porque tamén logo hai que poñer os prezos públicos. Os prezos públicos a día de hoxe non se adaptan á realidade do que se está facendo. Por exemplo, as quendas dos campamentos do mar ou de verán pagan o mismo os que van unha semana que os que van 15 días. Que pasa? Que vamos deixar esa ordenanza para máis adiante por unha razón. Non vai a ser que nos impida unha licitación empezar tan pronto como queremos empezar cos campamentos e coas quendas de verán. Ben, pero... Sí. Non nos meta por urxencia na comisión informativa e non, por favor, sexan serios, é dicir, non nos pode meter por urxencia na comisión informativa e agora chegan aquí, ven no orden do día e retírano. Oiga, pénseno antes, eu só digo, non improvisen constantemente. Na comisión informativa non se meteu, Na comisión informativa non se meteu ese expediente, Gracias, señor secretario. Dóusenos na comisión informativa. Non se sacou, ao final non se meteu... O señor secretario di que... Non se meteu na comisión informativa, pero sí se nos dou na comisión informativa que non lo deu vostede. Pero ao final non se propuso. Pero si está dicindo o tenente alcalde que non lo dou él. Pero despois de verificar prazos... Señor secretario, seguinte punto, por favor. Punto número 8. Expediente de reconocimiento de honras e distinciones a don Daniel González Alén. Señor teniente alcalde. Ben, bons días a todos. Imos proceder posteriormente á votación da folla de Carballo de don Daniel González Alén, un veciño deste Concello, veciño que traballa todos os días, moitas veces de xeito desinteresado, polo ben deste Concello, pero antes, como preámbulo, por certo, unha cousiña que quería apuntar, se me permite o alcalde, antes, porque é unha das miñas intervencións, pero é posible que logo non teña tempo de outras. Ás 12, quería avisar ao pleno que ás 12 teño que marcharme a unha reunión do Consorcio Galego de Benestar, se vai tratar o tema das garderías, por eso pedirei permiso, e tamén sinalar a miña solidaridade co concelleiro do PP, Manuel Fernández, que estes días pois recibeu unhas pintadas agresivas e condenalas totalmente e poñernos a súa disposición porque creemos que eso non se fai a ninguén e estamos totalmente de acordo e acompañando a él. Agradecelle enormemente e acepto a súa desculpa ou a súa... Bueno, disculpa non, Manolo.
pero xa sei que o entorno está moi cercano. Vale. Por lo tanto, si alguén se sinte ofendido, pois nada, eu acepto totalmente. Moitísimas gracias por eso. Ben, en canto ao preámbulo deste expediente de honras e distincións, quería falar unha cousiña. No anterior pleno, dimos unha folla de carballo, votada pola maioría deste pleno, e houve certa polémica sobre se a votación debía ser a man alzada ou en urna. E realmente o regulamento deste Concello a día de hoxe pon que a votación debe ser a man alzada. E por que a man alzada a votación? Porque en xaneiro do 2007 o señor Crespo, no expediente a Fernando Ónega, deroga nese mesmo pleno o artigo 24 do Regulamento de Honras e Distincións no que se falaba do voto segredo. Nese mesmo pleno, ante a votación de Fernando Ónega, deroga ese artigo. Por que o deroga? Simplemente para evidenciar que o Grupo Municipal Socialista, pois algúns dos seus membros se estiveron e un deles votou en contra. Foi o xeto da derogación que fixo o señor Crespo. Entón, bueno, pois, no anterior pleno, houve que votar a man alzada e así seguiremos votando a man alzada. É así. Ben, Ten razón vostede, nadie lla quita. Bueno, pero vostede, se revisamos a acta, e así máis... Fixemos unha petición, non dixemos que... Xa. É que senón obligaríamos. Fixemos unha petición, no pleno anterior fixemos Ou unha petición. derogaríamola nós, como fixo vostede, un xeito ditatorial. Estaría no seu dereito, estaría no seu dereito. Sí. Pero bueno, era para meter un poquinho disto. Ben, en canto a Daniel González Alén, ese veciño, o que este pleno tenga intención de recoñecer, é de xustiza decir que aparte de a súa obra extensa, da súa dedicación continuada, incluso tamén da continuidade que dou a obra do seu pai, o tío Sanete, por todos coñecidos, xa falecido, destacaríamos que é o autor de numerosas publicacións de interese para o noso Concello, para a historia desta vila, e incluso ten ese título de cronista oficial da vila de Lalín. Entre os seus libros destacaríamos pois un libro moi importante que fixo sobre a Feira do Cocido, libros sobre os fillos ilustres de Lalín, sobre o camiño de inverno que ahora se está tratando de revitalizar, que en grande medida pois parte da súa obra facilita este traballo de recuperación do camiño de inverno, e que a día de hoxe pois está facendo unha obra de moito interese, supoño, para todos e para todas, que é a obra Deza, Historia e Patrimonio, que supoño que será pois a obra máis ambiciosa que vaya o que estea tratando de facer Daniel González Alén. Ademais, Daniel González Alén ten colaborado con todo aquel que o pedira no senso de recuperación do patrimonio arqueolóxico, cultural, etnográfico. É un aficionado non só á escritura, á investigación arqueolóxica, á investigación patrimonial ou natural, sino tamén foi un evidente e destacado documentalista que recolheu en imaxes moitas das momentos máis característicos da vida de Lalín nos últimos 30 ou 40 anos. Por exemplo, Daniel González Alén ten un archivo fotográfico de primeira categoría da nosa comarca, pero tamén un archivo cinematográfico de moita importancia. Eu, pola parte persoal que me toca, coñezo a Daniel González Alén dende neno, é dicir, lembro na miña casa de sempre. Evidentemente, isto non pode ser un motivo dunha distinción, pero sí que lembro cando proxectaba, digamos, con moito entusiasmo, pois todas as súas grabacións que facía no Corpiño, do Río Deza, na festa de aquí, na festa de acolá, tratando de divulgar todo ese sentimento que el ten, que é profundamente, entendo eu, que ele é profundamente galeguista. Por tanto, creo que Daniel, un home que xa está xubilado a día de hoxe, que, polo tanto, esperemos que, como fixemos no anterior pleno con Antonio Presas, pois o mellor del aínda este por vir, porque ahora ten máis tempo libre, creemos que é totalmente merecedor desta folla de carballo e así o propón a este pleno o Goberno de Lalín. Moi ben. Se quere haber alguna intervención de algún voceiro, adiante. Solo o Partido Popular, adiante.
ver se non é este. Espera, non, espera. Non, porque o meu estuvo pagado todo o tempo e... O secretario non. Ya se deu un teléfono por aí. Ben, a ver se vai. Ben, estou de acordo co que afirma vostede de que Daniel González Alén é unha persoa que ten méritos de abondo como para ter esta distinción. Estou convencido de que, e así o fixen saber no seu momento, de que era para min a persoa que máis o merecía de Lalín. Moitas outras merecerán distincións de algún tipo, pero, sin dúbida, a que máis o merecía para min era Daniel González Alén. E gustaríame que houbera sido a primeira, pero non foi así, por razóns que todos coñecemos, polo tanto, bueno, agora dáselle esta distinción. Creo que foi unha persoa que colaborou sempre con calquer cousa que tuvo que ver co cultural de Lalín. Foi unha persoa que sempre estuvo disposta a botar unha mau dunha maneira desinteresada desde o punto de vista persoal, económico e político, e, por lo tanto, creo que é sobradamente merecedor desta distinción. Eu aproveitaría esta intervención para pedir que o regulamento de honras e distincións que está en vigor, que creo que era hora de darlle unha voltiña, xo dixen públicamente, e incluso debera haber dado hai bastante tempo, porque o regulamento ten unha serie non de eivas, sino que é un regulamento nacido fundamentalmente, copiado no seu momento, do que tiña a Diputación Provincial de Pontevedra, donde, de algún xeito, algunhas das premisas que pon son difíciles de cumplir, pero que non cabe dúbida que é o que está en vigor e, polo tanto, deberíanse cumplir. Non é a primeira vez que ocorreu no de Presas, ocorreu neste e ocorrirá no futuro. E vai a ocurrir noutro, que xa vin un decreto de iniciación de expediente, que xa digo que non me parece razonable. Se hai un regulamento que di que as negociacións son secretas, deben ser secretas. Se non cambien vostedes o regulamento, ao mellor teñen o noso apoio. Se intentamos pactar un regulamento novo, é posible que por parte nosa, lexos de ter un non, teñan, sempre a cando se acepten as nosas suxerencias, algunhas delas polo menos, e se poida pactar un regulamento, creo que sería bon para a corporación. O regulamento necesita unha reformulación nova e necesita, sobre todo, que o que hai en vigor se cumpla. Estamos asistindo sempre aos paripés de que o alcalde anuncia na prensa que se vai dar tal ou calquera outra distinción, moitas veces incluso sin falar connosco, e simplemente tendo como presente que damos por sentado de que estamos cumplindo co regulamento que temos en vigor. E non se está cumplindo. Por lo tanto, eu aproveito esta intervención para pedir que ou cambien o regulamento, que poden ter o noso apoio, ou do contrario que se sometan a él, que é o que está en vigor. E non o están a facer. Non o fixeron no de Presas, non o fixeron no de Daniel, que este segundo, e non o fan noutros porque xa vin o decreto de Vitorino Gutiérrez ayer. Por lo tanto, se non o queren facer, dígano claramente e non perdamos máis o tempo. Nos, neste caso de Daniel González Alén, como creo que é a persoa que a anos luz máis o merece de ningún outro larinense neste momento, vamos a votar, o Grupo Municipal do Partido Popular vai a votar a favor e felicitámonos de que unha persoa desta valía teña unha distinción acorde co seu traballo que fixo dunha maneira totalmente desinteresada por este pobo. Ben, trátase do expediente de Folla de Carballo dunha distinción dun veciño de Lalín, polo tanto, creo que non deberíamos centrar o debate no regulamento, senón nese veciño, pero José Crespo faime lembrar algunhas cousas, e que as peticións de cambio de regulamento lle foron feitas en moitas ocasións a vostede, e sempre a rexeitou. Pero é que, ademais, vostede incumpliu sistemáticamente o regulamento. É dicir, só hai que lembrar o
o de Agustín Hernández, que salió un mes antes, publicado antes de iniciarse, digamos, a votación plenaria. Por lo tanto, realmente un pouquiño de memoria non lle viña mal. E o de Ónega tamén, Seica. Non lle viña mal. Non lle viña mal facer un pouquiño de memoria. Non quero entrar nese xogo, porque realmente o que se trata de louvar un veciño e non centrar o debate en outras cousas. Por certo, non vou entrar en comparativas de quen o merece máis ou quen o merece menos. Eu creo que se o traemos ao pleno é porque todos creemos que son merecedores delo. Non facemos modulacións según baremo de méritos. Non se trata de unha oposición, se trata dunha distinción. Por lo tanto, consideramos que Daniel é merecedora dela e non entramos a valorar se é máis merecedor que Presas ou que don Victorino ou Gutiérrez Aller. Non o imos facer. Por último, sí que quería agradecer aos colaboradores, ao comité que fixo o expediente, porque outra vez presidido por José Luis Rodríguez Jácome, ali estaba tamén Mario Pereira, Carlos Calvulloa, se me faz... Sí, xa lle dixen. Bueno, seguramente me esquezo de algún, pero o que quero dicir é que, bueno, Cristóbal Fernández tamén... Non, neste non, perdón. Evidentemente neste non estaba. O que quero dicir é que fixeron un traballo en tempo récord, en menos dun mes. Polo tanto, agradecerlles ese traballo, que está ben feito, e tamén, como acaban de ver, pois que os políticos non nos metimos nada nese traballo, sino que foi feito especificamente por ese comité. Ben, procedemos á votación, entón. Votos a favor desta distinción? Seguinte punto. Bueno, lóxicamente, ao finalizar o pleno, transmitireille a Daniel González Alén esta distinción que eu tamén considero moi merecida. Seguinte punto. Punto número 9. Moción do Grupo de Goberno para instar ao Ministerio de Facenda a que evite un novo recorte nos orzamentos do Estado para este ano. Pois o pasado 15 de abril o Ministro de Hacienda e Administracións Públicos, o señor Cristóbal Montoro, anuncia un recorte de 2 millóns de euros nos orzamentos xerais do Estado para este ano. Trátase dun novo e brutal axuste que, por desgracia, incide na mesma política económica desenvolvida desde a chegada do Partido Popular e que demostra cos feitos e resolveu absolutamente ineficaz para reactivar a economía. As medidas de axuste desenvolvidas nos últimos anos tiveron consecuencias tremendamente negativas para o benestar e para o emprego e xeraron situacións dramáticas para milleiros de familias. Coñecemos todos algunhas delas. Non podemos olvidar que este novo recorte de 2 millóns de euros se suma ao que se lle vai a exixir ás comunidades autónomas, que neste caso temos sorte, e non está Galicia, ata chegar aos 4 millóns, e que eses 4 millóns se suman a innumerables axustes cometidos nos últimos anos. As consecuencias destes recortes sabémolas todos. Paros en niveis inasumibles, deterioro abrumador das condicións laborais, perda da calidade na prestación dos servicios públicos, da sanidade, da educación pública, que está en un avanzado retroceso. É certo que tanto o señor Montoro como o señor de Guindos se encargaron de repetir últimamente, por activa e por pasiva, que este recorte non afectará ao gasto social, como as transferencias á Seguridade Social ou as prestacións por desemprego. Desto, eu creo que debemos creer o xusto, porque como este novo recorte xa ven viciado e xa é consecuencia dun engano, xa que comprometeuse con Europa a cumprir un déficit que xa sabían de inicio que non iban ser capaces de cumplir, pero ten un motivo este cumprimento. O ano 2015 era ano electoral, entonces necesitaban evidenciar este cumprimento. Estes recortes teñen consecuencias directas para os nosos veciños e veciñas. Opoñémonos a estes novos recortes anunciados polo Goberno Central e pedimos que se ratifique esta decisión e que manteña o gasto público. En caso de que haxa partidas prescindibles, pois para determinados ministerios que o señor Montoro aproveite para destinar canto menos parte deses cartos a contribuir ao financiamento das administracións locais que levan tempo afogadas pola política económica.
E aquí traigo a colación a situación do noso Concello. No PIE do 2015 dotóusenos de 3.452.699 euros. No do 2016 xa houve un recorte de 300.000 euros. E teño unha gráfica moi explicativa, que é da FEGAN, non é nosa, conforme a participación nos ingresos do Estado do 2004 e do 2015, que se ven ten unha evolución negativa e ten picos. Galicia, que está gobernada polo mismo cor política co goberno do Estado, ten no índice de participación ten un 196, pero se vemos o resto dos concellos, a media dos concellos de outras comunidades vai a 245,22. Moi ben. Alguna intervención por parte do Grupo Popular, por favor? Bos días novamente. Decir que calquer tipo de recorte sempre son impopulares, polo tanto, claro que sí que se prestan a demagoxia e que ningún responsable político os quere nin padecer nin ter que leválos a cabo. Pero se o goberno do Partido Popular non tivese feito a maior parte destes recortes, a día de hoxe non estaríamos sin dúbida ninguna no camiño desa recuperación. Nós aquí, desde o Partido Popular, non vamos a defender algún dos recortes que efectivamente se fixeron e que o noso goberno municipal foi un dos que o padeceu. Pero o cumprimento deste obxectivo de estabilidade vai a seguir sendo a base do crecemento e a garantía da prestación dos servicios públicos. Digo eu que non será casualidade de que dentro das comunidades autónomas cumpridoras figura Galicia. Non se debeu de facer. Ou será que o Partido Popular, con estas medidas impopulares e que costa leválas á práctica, pois solucionar os problemas herdados de outras cores políticas. Habrá que resaltar tamén que este recorte non vai, como ben dixo vostede, non vai afectar as partidas destinadas ao gasto social, nin as transferencias á Seguridade Social, nin á Seguridade Nacional, tan importante neste momento. Tampouco vai afectar ao Servicio Público de Emprego, nin as becas de educación, nin as transferencias para o mantemento do ADIF. Iso sí é certo. Que se pretende, cal é o obxectivo de recortar este déficit público? Sin dúda ninguna, evitar consecuencias negativas. É certo? Co 2015, pois, rematamos no 5%, moi por encima do 4,2% comprometido con Bruselas, pero se non se sigue nesta liña, que non é unha liña de petición de recortes que lle fai o Goberno central, un goberno que neste momento tamén está en funcións, non é unha petición de recortes ás comunidades autónomas, é que non aumenten o gasto público, que, sin dúbida, pois, é diferente. Entonces, os ataques probablemente do Partido Popular non lle houvese gustado, nin lle estará gustando ter que tomar esta nova medida, pero, ao mellor, sirven para arreglar as alegrías que tomaron outros compañeiros de outras cores políticas. Adiante. Bueno, por un lado, Paz, queríache preguntar cal é a recuperación, porque agora xa, estamos outra vez inmiscuídos en eleccións, entonces tamén hai que seguir no camiño de propagar esa recuperación. O día a día das veciñas e veciños de Lalín é que moitos deles non chegan a fin de mes, que teñen que solicitar o risco, que siguen sin emprego e que temos un desmantelamento progresivo da sanidade. Entonces, eso creo que son datos obxectivos que todo o mundo pode contrastar. Sigoche incidindo na gráfica da participación nos ingresos do Estado, que é moi clara a participación que ten Galicia
tuvemos a suerte de non estar demasiado endebedados, porque se con esta participación hai demasiada deuda, pois non sei a onde chegaríamos. Se ben é certo que as consecuencias dos recortes son dramáticas, como ben dixen, temos un exemplo moi recente e tremendamente significativo. Enséñoche o recorte que no seu titular pon: la Fiscalía acusa al Gobierno de Feijóo de homicidio por retrasar fármacos para la hepatitis C por razones presupuestarias. Isto non o digo eu, digo a Fiscalía. Algo máis? Moito e pouco que decir. O feito de traer determinadas cuestións, como a última que menciona, é un tema que efectivamente está candente, veremos en que termina. Como usted menciona, o tema da hepatitis me parece moi pouca consideración hacia esas familias. Insisto, e o digo no nombre do meu partido e na miña primeira persoa. A concelleira está dicindo que di a Fiscalía, non está acusando a concelleira, que claro. Di o que di a Fiscalía. Traer ese tema a este salón, o meu xuicio, me parece impropio. Traigo un recorte, Paz, e leo textualmente, e é a Fiscalía o que acusa. Eu en ningún momento fixen ese tipo de acusación. Continúe, eu no anterior pleno tamén trouxen un recorte de prensa e era unha cuestión que afectaba a unhas familias, a unha familia en concreto do noso concello, e fun considerada como impropia por traer. Nada que decir ca magnitud desa información que aquí nos presentan. Desde logo que para ninguén e para ningún goberno e ningunha persoa con un mínimo de responsabilidade é plato de gusto ver que hai familias, veciños e incluso membros dentro do teu círculo máis próximo que están vivindo nunha situación con dificultades. Por sorte, este concello sempre estuvo á altura. As necesidades sociais das persoas sempre foi unha prioridade e, desde logo, sempre cubertas. Non ao mellor como nos gustaría, pero cubrindo así as necesidades básicas, sí, sin ningún tipo de dúbida. Si estos recortes significaron eso e levar a esas familias, insisto, tristemente, que se atopen nesa situación, sí, é certo que eses recortes permiten, o que usted mencionaba, as prestacións da Risga. Dígolle que un momento, por favor. Eu prego o tema dos teléfonos móviles, se son tan amables, porque xa non é ni a primeira a segunda vez, se son tan amables. Vale, moitísimas gracias. Disculpe, señora concelleira. Nada, gracias. Si eses recortes que teñen que afectar a esas familias e a empresas e a sociedade en xeral non se levarán a cabo, difícilmente poderían ter tamén as prestacións da Risga, axudas de emerxencia, servicios prioritarios dos que se están beneficiando, que non é lugar nin obxecto desta moción, pero que sí os poderíamos debatir. Desde logo, nos vamos a apoiar esta moción porque consideramos que para ningún goberno é de gusto acometer recortes, pero sí consideramos que predicar co exemplo. E predicar co exemplo é facer as cousas para que logo non traigan consecuencias graves posteriores. Consideramos que é un goberno con responsabilidade e con obxectivos de garantía para os españois. Tampouco estimamos que esta moción, que ademais ahora mismo é un goberno estatal que está en funcións, pois traela a debatir a este salón e a este pleno, donde consideramos que a nivel municipal sí hai outros temas de maior contido e de maior calado e de defensa dos dereitos e deberes hacia os nosos veciños. Non sei se a señora concelleira quere rematar con esta, porque eu non o vou facer. Só vou concluir dúas cousas. Por un lado, a ti non che parece importante que traigamos esta moción aquí estando o Goberno en funcións, cando o Goberno en funcións é o que anuncia o recorte,
E sí que traemos unha moción da Unidade de España, que tampouco nos afecta a nivel local. Por outro lado, quero deixar claro, porque, como me dixeches, o recorte sí do periódico, que che podo volver a enseñar e que... No, eu pídolle que non habrá novos debates, se quere facer conclusión, por Pois favor. nada, simplemente eso para concluir. Bueno, pois procedemos á votación desta moción. Votos a favor dunha moción que di moción do Grupo de Goberno para instar o Ministerio de Facenda e Administracións Públicas a que evite un novo recorte nos orzamentos do Estado para este ano. Votos a favor? Unanimidade. Moitas gracias. Seguinte punto. Punto número 10. Moción do Grupo de Goberno para solicitarle á Xunta de Galicia que proceda de forma inmediata ao abono dos pagos pendentes da política agraria común correspondentes ao ano 2015. Adiante, señor concelleiro Armida. Esta moción é un pouco presentada por os atrasos que están sin motivo ningún atrasando os pagos da PAC cando se viñan facendo a totalidade dos pagos no ano que se solicitaba as axudas. Dixeron que iban facer o pago en febreiro, despois en marzo, despois en abril acabouse, están sin facer, afectando ao 30% que ainda non recibiron pago ningún as explotacións máis grandes e máis endebedadas. E o resto siguen sin cobrar o 30% das axudas que lle faltan. E na situación que está ahora mesmo o sector é moi importante porque os que están solicitando 2016 xa están solicitando o adianto das axudas que están solicitando no 2016. E por isto este acordo é para solicitar á Xunta que a Consellería que active os mecanismos necesarios para proceder de forma inmediata ao pago das axudas do ano 2015. Rematou a súa primeira intervención. Adiante, se queren contestar. Señor concelleiro, se é tan amable, utilice o micrófono. Moitas gracias. Perdón. Bueno, moi bons días a todos. Bueno, é unha moción que eso, pero aparte da moción quería aquí, se me dá a oportunidade ao alcalde de aclarar algunhas cousas que tamén ten que ver moito con nosos gandeiros e co rural. Moi bons días outra vez, pero en especial a usted, alcalde. Usted dixo en varios plenos e demostroume o noso amiguismo, pero parece que ese amiguismo non durou moito. Iso quere dicir que en verdad non era moi real. Sinceramente, que usted veo a Castro de Cabras a semana pasada, eu agradezolle que viñera a miña parroquia, como ando en todas as parroquias, agradezolle enormemente. Ademais, tamén lle quero dicir que lle agradezo que nese momento non falou mal de mí. Non falou mal de mí. Contoulle aos veciños, usted chegou aproximadamente ás 8 da tarde, dou unha volta polos camiños en coche que estaban asfaltados, e cando chegou ás 9 ao teleclub, o que dixo que iso era un desastre, que prácticamente considerou os veciños de Castro como os veciños prácticamente que están no Vietnam. Alcalde, todos facemos o que podemos. Todos fixemos, sinceramente, o que demos. E espero que usted tamén faga o que poida. Que dentro desa situación e todo o que faga, vamos a agradecer. Pero o que sí, de verdad, despois de salir de aí, usted colga no seu Facebook, e nas súas redes, e na súa historia que ten usted de traballar, por deixándolo a todos os veciños en evidencia. Alcalde, eu sei que non o fixo por o tema dos veciños, que o fixo por un tema de atacar ao concelleiro, como o fixo usted tamén en Maceira. E a partir de aí, pois eu rógolle que usted como alcalde, eu pola miña parte, aunque houve durante esta semana todos estes rifirrafes, usted é o alcalde deste concello, usted é o meu alcalde, e eu vou nos respetar como tal. Espero
que usted, a partir de hoxe, faga o mismo comigo. Moitas gracias. Algo con respecto á intervención da moción? Adiante. Como non sei canto poner tempo. Entonces, hai unha situación que eu vin hoxe no medio de comunicación que dicía a señor Medela que nós estábamos, bueno, como xa dixo o alcalde, xa non asistimos a este país, estamos no outro lado. Entonces, que dixo que estaba isto totalmente desastrado. A ver, mira, disculpe, porque o pleno dirixo, non teño moitas ganas de intervir hoxe. Voulle dicir unha cousa, se lle parece ben. Estamos falando dunha cuestión concreta que é o tema da PAC. Despois, en rogose, pode extenderse vostede todo o que queira a este respecto, eu non teño ningún problema, vale? Pero agora temos que falar da moción en concreto, segundo o regulamento. Despois, en rogo, se quere, falamos o que queiran deste tema. Pero oportuno, lévame 2 minutos. Dígolle que non. Disculpe que non quero dar, é que é unha cuestión formal, non? Ciñámonos o punto da moción, despois en rogos vostede fale o que queira, sen ningún problema. Agradezcolle, xa lle deixei unha primeira parte, agradezcolle despois en rogos, dígame o que queira, de acordo? Se é tan amable, ciñase ao xeto da moción. Moitas gracias. Sin ningún problema, gracias, alcalde. Bueno, no tema da moción, pois, ben, quero dicirlle que esta moción non sei se a fixo usted, se lla deron feita. Pero iso lle dixen nas comisións informativas que entre nós seguramente que vivimos do rural, vivimos do noso traballo, que nos timos que entender, nos debemos entender perfectamente. Por a miña parte xa lle dixen que non vai haber ningún problema. Pero eu, visto a moción que vostede presenta, a mí dá má sensación que non a fixo vostede, e o que lle digo, e o que lle pido a usted, que faga o que usted vexa mellor oportuno, pero que non se deixe utilizar. Mire, o sector agrogandeiro sabemos todos como está, e sabémoslo todos, en especial os que amas eu. Hai meses que se tiraron ao chao máis de 15 millóns de litros de leite, simplemente por un sistema político. Simplemente por un sistema político que valeu a cambio de nada. Houbo quen protestou por esa situación, personalmente eu, e o que lle podo dicir que lle dicen esta situación que non valeu cambio de nada porque isto valeu exclusivamente o aumentar o leite de Portugal alrededor de 8 céntimos. E aí nadie dixo, nin vostedes, nin sindicato agrario, en contra do derramo e do daño que lle fixeron ao sector lácteo gallego na historia do sector, que é un daño irreparable. O tema da PAC. Mire, usted se sabe a situación, como sei eu, sabe que a PAC este ano é un ano novo, que se empezou do 2014-2020, as axudas, as solicitudes retrasaronse moitísimo, entonces os pagos, en base ás axudas, sempre se retrasan un pouco máis. Eu podo dicirlle que se anunciou o primeiro vernes que se vai poñer encima da mesa 22 millóns de euros. Esta semana quedarán pagados 81,7% das axudas, pagados 135 millóns de euros. Esta semana quedarán pagados, usted dicía que faltaba o 30 e pico por cento, o 81,7% das axudas que levaron pagados 135 millóns. Con este pago, Galicia estará por encima de todas as outras comunidades autónomas o 8%. E usted ben sabe, ou non sei se o sabe, que o límite que ten a PAC para pagala é o 30 de xuño. Hasta o 30 de xuño hai un límite. De todas formas, como o sector está como está, non é o primeiro ano que as axudas da PAC se retrasan, non é, como dice usted, que hai anos que se pagaron en abril, en maio, en marzo, e entonces, en cambio, algún ano hasta primeiros de xuño. Eu non lle vou dicir que retire a moción,
Usted verá. Se a retira, pois ben. Se non a retira, o que é a moción así é un canto ao sol e é un aproveitamento que ustedes queren facer. Pero por respeto aos gandeiros, eu voulle votar a favor. Adiante, señor concelleiro. Retrasos moi puntuales de algunhas inspeccións que houve, porque nunca houve retraso generalizado con Bastiano. E porque estamos nun período novo? Cada 7 anos cambiamos, hai unha reforma da PAC e nunca houve estes retrasos. Eu, concedín nos principios de ano con algunha xente, con inspectores de FOA, e todo o retraso que hai dos pagos das axudas da PAC é por incompetencias do Ministerio e da Consellería. As inspeccións que se tiñen que facer entre agosto e setembro se fixeron en xaneiro e ferveiro. Exacto. Claro. O retraso, si, se retrasaron algúns anos por incidencias que tiña. Exacto. Pero este ano non é por incidencias, é todo Dios. Se retrasaron os pagos de todo Dios. Eu sempre cogobei a PAC totalmente no mes de diciembre. E eu tamén. E teño 30 e pico % sin cobrar. Estamos, non sei se para terminar, Sí, Se quere outro turno, ten outro turno. sí. Adiante. No. Perdón, non sei se o señor Hermida rematou. Sí. De acordo, Sí. adiante. Que estamos totalmente de acordo. E o tío acaba de dicilo. Empezamos tarde a facer a PAC, é un ano novo, as situacións que usted pensaba que se largou moitísimo plazo para pedir as axudas, entón as inspeccións viñeron tarde e todo se retrasou. E todo se está retrasando, pero non é nun pago do Ministerio ou de outra situación. Entón, estamos en abril. Xa se paga o 81,7%. O demais estáse pagando, e como moito, estamos a últimos de abril. Como moito, o que van tardar o resto dos gandeiros que tuveron as súas inspeccións, como moito un mes. O sea, que esta moción que vai en que chega lá e cando ven, automáticamente os gandeiros terán recibido as súas axudas. E hai unha situación que é así. Por lo tanto, eu xa lle dixen o que había e xa lle dixen o que hai. E isto é a realidade. Por lo tanto, se usted, se lle digo, vexo que non a vai retirar, que non é necesario, isto é un canto ao sol, en canto a unha moción, é un aproveitamento que ustedes fan. Ahora, cada un pode presentar unha moción cando queira. Que eu tamén o fago e todo o podo facer. Ningún reproche sobre ese tema. Moi ben. Pero eu podo dicir que eso que presenta usted automáticamente sirve de moi pouco. Os gandeiros van recibir exactamente as súas axudas no seu momento e agora no plazo do mes e nós, por respeto aos gandeiros, vamos a votar a favor. E nada máis. Algún tema de conclusións? Pídolle, eso sí, que non abra novos debates. Conclusións. Vou a terminar. Porque no ano 2016 vai pasar mitad do outro tanto. Porque estánse solicitando o 2016, eu xa fun 2 ou 3 veces para facela, e non están baixando da Consellería os datos ás páginas de onde os teñen que baixar. A ver. Están por conta gota, xa tuveron que ampliar o plazo, 15 días. Perdón, Hermida, eu pregolle de novo porque este pleno sexa digamos que se poida facer como ten que ser, é unha cuestión de conclusións, non podemos abrir novos debates, de acordo? Isto, por favor, vale? Porque senón teño que deixar ao señor concelleiro que conteste, lóxicamente, non? Entón, remátese tan amable. Xa rematou. Procedemos á votación, entón, se lles parece, da moción do Grupo de Goberno para solicitarlle á Xunta que proceda de forma inmediata o abono dos pagos da PAC pendentes correspondentes ao ano 2015. Insisto, 2015. Votos a favor? Unanimidade. Moitas gracias. Seguinte punto. Punto número 11. Moción do Grupo de Goberno para que o Pleno do Concello de Lalín pida oficialmente desculpas aos veciños de Penacova. Ten a palabra o Teniente Alcalde, me parece, non? Sí. Ben, traemos esta moción a este pleno pois por algo que xa se resaltou na modificación de crédito que hubo previamente, é dicir, que hai unha sentencia judicial que obliga a pagar unhas indemnizacións aos veciños de Penacova, pois porque por unha razón tan sencilla, e é que estuveron sen luz. Se pode intervir ou...
No, dixo o señor Crespo, vai non mandar o carallo. Isto é... Adiante, sí, continúe, por favor. Non sei por que non sei. Bueno, pois trate de respetar os turnos. E evidentemente, pois hai que pagar unha sentencia que obriga a pagar 100 euros cada mes a da que é un dos propietarios de Penacova polo tempo que estuveron sen luz. E estuveron sen luz por algo moi simple, porque hubo un fallo garrafal, mantido e reiterado por parte do Concello de Lalín que obriga a ese pago. Por certo, unha reclamación que foi feita polos veciños de Penacova ao Concello previamente, pero que a Xunta de Goberno local rexeitou, é dicir, que foi rexeitada polo goberno anterior. E creemos que de xustiza por parte do Concello, non por un grupo ou por outro, pedirlle disculpas institucionais a estes veciños porque reiteradamente o Concello non lles fixo caso, non os atendeu e, sobre todo, provocoulles graves disturbios e graves problemas na súa vida diaria. Isto forma parte dunha política urbanística que estuvo dirixida simplemente á obtención de ingresos, á especulación, ao favorecemento de determinados intereses, pero nunca foi unha política urbanística destinada aos veciños. Eu só quero dar unha mostra de como esta política urbanística aínda segue afectando a este Concello. É dicir, este problema de Penacova é un dos problemas urbanísticos que ten o Concello derivada daquelas políticas, é dicir, o pago destas indemnizacións que saen dos fondos municipais, non saen do peto de ningún político. Ademais, urbanísticamente, a día de hoxe, por exemplo, temos neste Concello 44 convenios sen resolver con propietarios aos que se deben terreos ou cargos. 44. Moitos deles provintes dos anos 2005, 2006, 2007. É dicir, estimando o valor de que se deben esos convenios, estamos falando de que se debe a día de hoxe aos veciños e veciñas de Lalín por convenios urbanísticos, por especulación levada a cabo, alrededor de 538.000 euros. A día de hoxe, existe esa débeda máis ou menos estimada. A onde foron eses cartos? Evidentemente, sí, a forrarnos expropiacións, pero que se forraban expropiacións podíase dedicar a ir pagando ou solucionando parte destes convenios. En lugar diso, dedicaronse os cartos a gastos suntuosos, en algúns casos mal dimensionados, como pode ser esta propia Casa Consistorial, e daqueles polvos estes lodos. É dicir, esta sentencia realmente é unha moción, unha emenda á totalidade da política urbanística do Partido Popular durante aqueles anos gloriosos da precrise. No ano 2012 houve unha comparecencia no Salón de Plenos, neste Salón de Plenos, unha comparecencia solicitada por o Grupo Socialista ao concelleiro de urbanismo daquela, o señor Román Rodríguez, onde negaba realmente o problema. Negaba que houbera unha xestión manifestamente perxudicial para os veciños de Penacova. Negaba. Dicía que era culpa dun técnico, si da Xunta de Compensación, por certo, a Xunta de Compensación na que el participaba, cousa curiosa. Tamén participaba naquela promoción de Penacova, como promotor, o pedáneo de Lalín de Arriba. Creo que hai que lembralo. Parece que durante algún tempo este Concello dedicouse máis a favorecer os intereses daquel promotor que os propios do Concello de Lalín e dos veciños. Todos sabemos que isto é debido á non instalación dun centro transformador, cando tiña que ser feito, e que se dá licencia de primeira ocupación a eses veciños sen ter luz. Algo tan básico non se pode dar unha licencia de primeira ocupación. Eu sei que en algún caso houve mala vontade, pero noutros houve errores, unha cadea de errores que se foi prolongando no tempo. Pero, dende logo, é vergoñento que un concello dé a licencia de primeira ocupación a que non ten todos os servizos
pero logo exija os pagos dos impostos a eses mesmos veciños. Realmente é indigno dunha administración non servir aos administrados, pero reclamarlle íntegramente as súas obrigas. De tal xeito que eses veciños, nesa indignación, é cando poñen esta demanda. É dicir, non creo que ningún veciño de Lalín teña interese de reclamarlle indemnizacións ao seu propio concello por un maltrato, un evidente maltrato. Pero neste caso non lles quedou máis remedio. E a xustiza doulles a razón. Por que lles dou a razón? Porque era evidente. Porque era evidente que non tiña luz durante anos. E así lles dá razón e di que se paguen 100 euros por cada mes que estuveron sen luz. Por tanto, é a fiel imaxe dunha política urbanística errática, interesada, pero non interesada para as persoas, senón para facer obras megalómanas, en algún caso, mal dimensionadas, e non pagar as débedas. E hoxe, pois a ese latrocinio do parking de 3 millóns de euros, estes 40.000 euros que se lle engaden, ahora tamén teremos que pensar en como vamos engadindo eses 600.000, casi 600.000 euros que se deben en convenios aos veciños e veciñas de Lalín. Moi ben, polo Grupo Popular. Ben, vexo que neste goberno coa tripartito o populismo non ten límites. Vexo tamén que esa falta de ortodoxa política, donde dá a sensación de que vale todo, debíanse facer mirar. E debíanse facer mirar porque en política non vale todo. E cando un é demagogo prácticamente na totalidade do que fai, ao final termina recollendo os seus froitos. Este goberno leva un ano gobernando Lalín, en vez de ocuparse das cousas importantes, ocúpase de cousas que únicamente lle treñen rédito político con tal de desgastar a oposición. É dicir, perden todo o tempo facéndolle oposición á oposición. Esta moción é o exemplo máis claro de que vostedes o único que lles preocupa é facerlles oposición ao Partido Popular, que agora somos a oposición. E vostedes non dan asumido que son o goberno e que teñen que lle solventar os problemas aos lalinenses, non crearlle uns problemas novos. Vostedes o que pretenden con esta moción dunha maneira inmoral é facernos quedar mal cos veciños. E mire, digo unha cousa. En todo o proceso de Benacova eu vivino. E coñezo, creo que bastante mellor que a vostedes. E mire, aí o que pasou foi que os propietarios do terreo pediron a licencia de primeira ocupación. E o grupo de goberno, que éramos nós, cun informe técnico favorable, douse a licencia de primeira ocupación. Logo, os veciños protestan. Empeza un proceso xudicial. Cando empeza ese proceso xudicial, eu mesmo me reúno con eles e solventamos o problema negociando con Fenosa, pedíndolle favores a Fenosa, intentando solucionar un problema que se había creado por un desaxuste, pero nunca por unha ilegalidade do goberno do PP. Nunca. Por un desaxuste que era haber dado licencia de primeira ocupación con luz de obra. Vale? E iso nós asumímolo. E asumímolo e solucionado. E aos veciños púxoselle un transformador sin que houbera sentencia, púxolles un transformador novo, están disfrutando deles, están disfrutando de que teñen unhas condicións igual que a calquera outro sitio. Ben, pero vostedes, indo máis alá, resulta que os veciños protestan e teñen toda a legitimidade para facelo. E van a un pleito, e no pleito sale o Concello condenado. E vostedes pretenden, que eu non entendo, que lle pidamos disculpas. Mire, é populismo do máis barato e rastreiro que se veu nunca nunha corporación. Mire vostede, é como se nos traemos aquí unha moción e dicimos que o señor alcalde lle pida disculpas aos veciños das calles do centro porque co seu invento da peatonalización orixinoulles unha serie de problemas. Ou é como se nos digamos en todos os unificados. Logo hai unha sentencia judicial de condenas, señor alcalde. Perdóneme.
perdóneme, pero se hai sentencias xudiciais, habrá que metelas todas no mesmo saco. Mire, cando unha administración que traballa, non como a vostedes, expropia porque quere facer cousas, o veciño nunca está de acordo co que lle pagas. Sempre lle parece pouco. E é lexítimo, e é normal. Pero o Concello ten que mirar o interés xeral. E o Concello, cando fai unha expropiación, sempre fai de acordo con un informe técnico. Ese informe fai non técnico da casa, que lle gustará máis ou menos, pero que é un técnico que pretende ser o máis obxectivo posible, inda que se equivoque. Ese informe técnico que fai o técnico, valga a redundancia, é co que nos expropiamos. En todas as expropiacións, os veciños que non están de acordo van ao Tribunal de Xusta e Precio. E logo, se aínda siguen sin estar de acordo, van a un contencioso. Hai moitos casos donde os veciños, no lexítimo uso dos seus dereitos, e sentencias ás corporacións de todo tipo, o Estado, o Ministerio de Fomento, basicamente, a Xunta de Galicia e os concellos de toda España, llegan a sentencias donde hai que pagar un pouco máis. Que ocorre? Que se un veciño gana unha sentencia porque lle hai que pagar máis por unha expropiación, hai que pedirlle disculpas? Non, porque ti... Señor, que exposto non é expropiación. Non é unha expropiación. Eu estou facendo uso... Non intente desviar. Perdón, fixo vostede un análisis da política urbanística todo este Concello. Vostede pode facela e eu non, verdad? Esa é a súa vara de medir. Non falei de expropiacións en ningún caso. Os convenios non son expropiacións. Eu estou poñendo un comparativo. Cada vez que unha administración, en este caso o Concello, expropia, sempre hai que pagar probablemente máis en moitos casos, porque o Concello intenta, no beneficio de todos os veciños, pagar o menos posible dentro do legal. E logo ven un tribunal e ao mellor considera que está pouco pagado e ponlle máis. Nalgún caso ponlle un pouquiño máis, noutra casa ponlle moito máis, e noutro caso ponlle 20 veces máis. E hai casos neste Concello. Por tanto, si cada vez que un expropiado ou afectado por unha decisión municipal, porque mire unha cousa, cando un expropiado, cando unha persona que se expropia un ben para uso municipal recurre, o Concello cando expropia ten un informe técnico. Por no caso de Penacova, nos demos licencia de primeira ocupación porque tiñamos un informe técnico favorable. De quen? Do técnico municipal. Quen vai ser logo? No, como explica don Román Rodríguez, está basado no técnico de parte da Xunta de Compensación. A ver, mire, vostede, dígame o que queira. Eu sei que vostede o objetivo que ten é facernos quedar mal cos veciños de Penacova. Ben, é o seu objetivo. Non é lexítimo. Non é ortodoxo, perdón, pero é lexítimo. Ben, mire, vou a explicar. Nós non é que non queiramos que os veciños de Penacova se solucionara o problema, solucionámoslo. O mellor que podemos, e dounos ben traballo, o mellor que podemos. Ahora esta sentencia, e vostedes son tan frívolos que ocúrreselle non só que lle pidamos disculpas aos veciños, vale, piden tamén de pasa a miña dimisión, que orixinou un pequeno rebolo, un pequeno rebó nas relacións entre Cuíña e máis eu. Ningún problema, porque os meus concelleiros estaban fartos de decirme, oye, vos dadevos caña mutuamente, a nivel sanguinario, e logo despois parecedes dúas comadres ao acabar o pleno. Eso non me parece moito... Teñen razón os meus concelleiros, como decía. Teñen razón. Acaba de facelo co concelleiro. Insultounos nos medios de comunicación. Hasta lle foi ao persoal que se chaman Corzo, que lle chaman non sei, e agora dille, ao acabar, falamos. Que non, Manolo, que non te vacile, por favor. Eso non é ortodoxo. A min engañoume durante un ano. Non me engaña máis. Quixo ter relacións? Perfecto. Encantado da vida. Non me pudo feito o mellor favor. Encantado da vida. De feito, xa me poño aquí bastante máis distante para que non me vai a permeabilizar aí estar tan cerca. Por lo tanto, ningún problema, que eu prefiero ver as cousas de frente, non de medio lado e, sobre todo, pola esquerda. Prefiero verlos de frente, non pasa nada. Cando ves ver unha persoa de frente, non hai ningún problema. O problema é cando ven de medio lado e che mete unha cornada que aquí ti non contas. Porque ese é o que non é moi ortodoxo. Ese é o que non é moi ortodoxo. Entón, mire, fagan vostedes o que queiran. Nós nesta moción, para que vostedes non a utilicen demagóxicamente e non digan é que vostedes estades en contra do veciño de Penacova. Nós ímonos a abster, pero asegurlle unha cousa, que se lles parece, cada vez que haxa un caso parecido, nós traemos unha moción para pedirlle disculpas a uns veciños por haber tomado algún
o goberno no lexítimo uso das súas funcións. Porque vostedes, cando toman unha decisión, benefician a algún veciño e prexudican a outros. Pero vostedes tómana entendendo que é o mellor para o povo de Lalín. Bueno, pois, se nós somos demagogos, faremos eso. Traeremos aquí unha moción que lle pidan disculpas por as molestias que sufren con algunhas decisións que se poden tomar, aínda que foran basadas nun informe técnico. E mire, vostede vai expropiar, ou eso dixo que iba a facer, o terreo para o cementerio. Algún día farano. Se cadra, vostede dixo, polo que vexo non teñen moita gana por quitaron os cartos que había para eso, pero asegurolles que cando expropien ese terreo, como todos os terreos terán problemas. E terminarán no xulgado. E cando rematen no xulgado, pois xa verá como sempre o xulgado lle dá un pouquiño máis aos veciños do que realmente lle dá a compensación. Pero iso está, digamos que é unha compensación que é un modus operandi normal que funciona en todas as administracións. Gracias, señor Crespo Por lo tanto, Iglesias. eu teño que rematar, eu non rematei, se me quita a palabra, ben, eu non rematei, pero se me quita a palabra, continúo. Adiante. Digo que non deben facerse mirar este tipo de gobernar, de facerlle oposición á oposición. Realmente non é o seu papel. Os veciños de Lalín exixenlle a vostedes que gobernen. Non que utilicen as súas forzas en darlle caña á oposición. Señor Crespo, repite, quito a palabra, ten un segundo turno, como vexo que reitera argumentos, vou a pasar a palabra, despois, se o ten a ben, pois contesta o que vostede considere. Señor Vilariño, adiante. Bos días. Bueno, antes que nada quería facer un inciso, non? Sobre todo no victimismo atroz no que está o Partido Popular nos últimos días, non? Respecto ao que foi o debate anterior, sí, están imputados 2 cargos da Consellería, claro que están, por un xuiz e a Fiscalía fai outro tipo de acusacións. E isto é a realidade e non pasa nada, non se ofendan, é a realidade. E que aquí se diga, desde logo, non será xa un ataque a vostedes, porque últimamente a súa estrategia é esa. Por tanto, digo, esa estrategia de victimismo xa é algo que aquí cansa profundamente, non? E digo unha cuestión neste tema. Vamos a ver, aquí como non se vai cuestionar a política urbanística do anterior goberno? Eu creo que ese é o fondo deste debate, non? E como é o fondo deste debate e onde nace precisamente esta situación e onde nace que o conxunto dos veciños de Lalín teñan que pagar unha indemnización que, desde logo, tería outras finalidades moito mellor. Eu, en todo caso, quería empezar por unha referencia en termos de tempo atrás, como pode ser o 2 de xullo do 2005, onde o BNG denunciaba o pelotazo urbanístico dunha área de reparto que se chamaba Área de Reparto 23. Área de Reparto 23, que é o que nos ocupa. Xa isto empezou desde logo con un trato de favor a xente con nomes e apelidos que vostedes, insisto, que vostedes propiciaron e que desde logo resultou non só moi lucrativo para algún amiguete, senón que, desde logo, moi perxudicial para o conxunto dos veciños de Lalín. E isto non hai máis que ver a hemeroteca, e, ademais, vostedes, votaron no pleno, se batiu en contra, sin ningún tipo de problemas, non? Isto a raíz, precisamente, para centrar o que eu penso que este debate, non? Ben, e aquí claro que hai actores favorecidos neste inicio, e son actores favorecidos sempre cun carné político, e insisto, con nomes e apelidos que, se queren, tamén os damos, porque no seu momento os dimos sin ningún tipo de problema. E que parte daqui? Como non van ter vostedes responsabilidades? Aquí non é un debate de xustiprezo, aquí é un debate de xestión política e un debate de como vostedes administran, e que neste caso, como é posible que se lle dé licenza de primeira ocupación sin as mínimas garantías. Claro, porque se algunha das manifestacións cos veciños exemplarmente defendendo os seus intereses cando os fixeron e as demandas que tiñan, pedían o seguinte: poder, que exigencias facían, poder lavar a roupa en casa, non pasar frío na súa casa, ducharnos na nosa casa en auga quente, poder cociñar, chamar por teléfono. Claro,
eu supoño que estas cousas, a quen ten a responsabilidade de xestionar, pois son ben doadas de poñerlle remedio, non? Sobre todo cando vemos que as peticións son máis lóxicas e máis xustas. Claro, o anterior goberno, e facía antes o teniente alcalde mención a él, non? Claro, o que era o concelleiro de urbanismo e o que era o alcalde non xa debatimos isto e negaron se non había nada o que decíamos nin o que agora aparece, non? Pero o conselleiro este que temos, o conselleiro mudito, non? Porque vai pasar a historia por ser o conselleiro que menos fixo polo seu pobo, fai unha gran aportación para a biblioteca, pero desde logo, se facemos unha comparativa de conselleiros respecto aos seus povos, vamos ver como este, desde logo, vai pasar con todo sombras. E isto tamén haberá que dicilo, porque tamén o que está falando no seu momento non fixo esa táctica de cortarlle o grifo o goberno de signo contrario, senón que, desde logo, apostaba que entendíamos que era, desde logo, importante para os veciños. Pero tamén, insisto, retrata a estrategia política que vostedes teñen, non? Ben, decía él, se me dan un segundo, o edil de urbanismo decía, e portavoz, obviamente, do Executivo do Partido Popular, decía que o problema era entre a promotora e a empresa Unión Fuimosa e asegura que se puxeron a disposición dos afectados para mediar entre as partes e dar resposta á situación. O edil laniense reiterando a súa disposición a buscar unha saída e actuar como intermediario no conflito de urbanización. Estudiarán tamén posibles responsabilidades. Bueno, pois non fixo absolutamente nada desto. O que fixo o goberno, desde logo, foi mirar para outro lado, permitir que a situación se dilatara no tempo, só presionados, desde logo, pola iniciativa dos veciños, en primeiro caso, e a política, en segundo, e que, obviamente, claro, como non vamos falar do que é a súa política urbanística e das súas responsabilidades? Claro, porque a súa política urbanística derivou en pagos millonarios, que os estamos vendo, tipo parking, tipo convenios, o que hoxe nos ocupa aquí, a especulación máis atroz en termos de beneficio urbanístico, apoios poderosos, como vimos como se beneficiou ao longo de moitos anos a certos privilexiados, a monetarización do chan. Vostedes en 15 anos ingresaron máis de 5 millóns. Vostedes interpretaron a política urbanística como unha máquina de facer cartos, desde logo, non para invertir en termos de interés xeral, senón para invertir en outras cuestións de moi discutible prioridade. Tamén conseguiron, por certo, disparar o prezo da vivenda naquele criterio que vostedes defendían, que canto máis vivenda se puxera a disposición o precio iba a baixar. Desde logo, o dispararon e hipotecaron de por vida a moitísima xente que coa crise está atrapada nesos cretos ou nesos convenios urbanísticos que vostedes, cando estupou que vostedes, desde logo, inflaron máis do que en termos xerais existía, non? Non por casualidade, o Concello de Lalín é o terceiro concello en proporción que máis inmobles ten desocupados de todo o Estado español, e o primeiro en Galiza, duplicando a taxa da media galega. Bueno, pois isto é o que nos ocupa, sí, é o que nos ocupa de Penacova. E eu tamén quería aproveitar o nome do goberno para darlle os parabéns aos veciños pola dignidade e a súa firmeza a hora de defender os seus intereses. E desde logo resulta ben triste que un goberno teña que vir aquí a casi darlle os parabéns a que con a súa defensa pois ten un recorte de cartos, pero que desde logo nos entendemos que hai que defender eso. E nós, moi lonxe dese populismo que vostedes achacan, temos unha cousa clara, que non é nin populismo nin demagoxia, é situarse ao lado dos veciños, e neste caso que nos leva este debate, única e exclusivamente. E miren, nós non temos problema en asumir que somos goberno. Eu sí que creo que vostedes teñen problema en asumir que son oposición, e son cousas radicalmente distintas. E, desde logo, isto non é, insisto, un problema de expropiación, nin de xustiprecio, nin de nada parecido. É un problema de como vostedes enfocaron o modelo urbanístico desta vila, como vostedes permitiron a unha minoría e unhos privilexiados tirar para adiante por encima de calquer interés xeral e de quen fora, con tal de sacar
uns privilexios que, como lles dixen, están aí para a historia. Adiante. Ben, máis do mismo, vostedes pretenden con esta moción pois intentar achacar a que todos os males que hai en la LIN que son culpa nosa. Ben, se vostedes é o que creen que sigan nesa liña, non arreglen nada, simplemente intenten botar basura encima do Partido Popular, que non se preocupe que nós temos anchas espaldas, señor Vilariño, e non temos a piel nada fina, E non temos a piel nada fina. Eu teño unha piel dura, morena e dura, e as espaldas tamén a teño ancha, un pouco caída, pero teño ancha. Por lo tanto, somos donos do que facemos, por lo tanto, temos que asumir os erros e temos que asumir os acertos. E podo asegurar que ao longo de moitos anos tuvemos máis acertos que erros, moitos máis acertos que erros. Que ocurren? Que vostedes, obviamente, pois, nunca nos reconocerán nin o máis mínimo, nin o pan, nin a auga, nin siquiera. Pero mire, para os temas que lles interesa, dá a sensación de que se queren situar ao lado dunha maneira demagóxica e para outros, como o cementerio, pretenden darlle as costas. Ala, vostedes, fagan o que estimen oportuno. Eu sei que o concelleiro, ou como vostede fai mención, e que lle chama concelleiro Mudito, foi un gran concelleiro de urbanismo. Dese conta que el foi o artífice de desenrolar o plan. O plan aprobouse no ano 99, en plena precampaña electoral. Que a verdade é que lle botamos valor daquelas, porque era unha arma de destrucción masiva en calquer concello aprobar un plan xeral de ordenación. Pois no 99 aprobamos o plan. Román empezou xusto naquele momento, colleu con cariño a Concellería de Urbanismo e creo que o desenrolo urbanístico de la LIN, a ordenación urbanística de la LIN, está aí para ver. Pregúntome eu que fixeron vostedes nun ano que levan con respecto ao tema urbanístico, mas ben pouco por non dicir nada. É certo que agora mesmo non hai presión e é certo que están as cousas paradas non en la LIN, sino en Galicia e en toda España. Pero o que non é menos certo é que teñen prácticamente paralizado todo con respecto ao urbanismo neste pobo e po malo. Teñen todo paralizado con respecto, non lle dan pa diante a nada. Se vostedes creen que iso que é unha forma de facer política nun pobo, que veña Dios o vexa. Eu respeto as decisións de cada un. Nos neste caso ímonos abster por respeto aos veciños de Penacova, pero rexeitamos os modos e as formas do goberno municipal que se dedica a facer política de escaparate exclusivamente e non arreglar os problemas. Eu teño a conciencia tranquila, e remato con respecto a Penacova. Cando collín o problema nas miñas maus, intentei solucionalo, e solucionámolo, negociando con Fenosa, negociando cos veciños e negociando ca Xunta de Compensación e solucionámoslo. Puxos un transformador novo, como era perceptivo e como había que haber posto, e arreglouse o problema. Por lo tanto, eu contribuín na medida das nosas posibilidades a solucionar o problema que hoxe está felizmente solucionado. E por a miña parte, nada máis. Unha intervención de conclusións. Prego igual que os seus compañeros que non abramos novos debates, de acordo? En todo caso, unha cuestión, non? Quero dicir, como solucionaron? É que vamos a ver, isto non é política ficción, hai unha sentenza que é moi clara, ademais, respecto que son 100 euros por cada mes que sufriron as carencias, quero dicir, por lo tanto, vostedes permitiron, ao longo de todo ese período, que hai que multiplicar, e que desde logo hai que sacar dos cartos públicos o resultado desa multiplicación, e iso evidencia mes a mes, día a día, e euro a euro a carencia da súa xestión. Iso é máis que evidente. Aquí non hai ninguna cuestión de defensa de intereses reais respecto ao que é, pois, efectivamente... É unha sentencia, señor Don Paco, é unha sentencia, pero tamén hai outras sentencias favorables, como a do parque eólico, como moitas outras. Hai nas en contra e nas favorables. Hai sentencias que, como isto, hai que pagar 42.000 euros, e hai outras parque eólico que vai a recoller o Concello centos de miles de euros, sabe? Esa é a diferencia. Quen lle fala, señor Vilariño, prego que respeten a esta presidencia, a este pleno, e non entren en debates non males. Pídolle que concluya, se tan amable. Sí, quen lle fala non ten ningún problema en recoñecer cando entendo desde logo que tiveron éxitos. Agora tamén, permítanos situar as responsabilidades neste tema, porque nada ten que ver, por exemplo, que agora vostede acaba de decir, respecto aos parques eólicos, ou desde logo moito menos o que dixo anteriormente respecto que é a zona peonil, non? Eu supoño que se alguén dos afectados nos está escoitando, pois lle fará duro, ver se nestas comparativas
insisto, coas peticións que facían de non ter frío na súa casa, de poder ducharse en auga quente, poder cociñar, etc. etc. E isto foi permitido porque vostede admite que aportaron a solución. Claro, vostede admite que coa presión aportaron a solución. Sí, señora, e por que non o fixeron antes? Por que lle permitiron a empresa, por que lle permitiron a empresa chegar á situación que chegou? Como se pudo xestar a área de reparto 23, que é unha illa, en termos urbanísticos? Como me pode facer mención en termos urbanísticos o anterior conselleiro? Vostede, como responsable deses temas, é unha illa dentro... Señor Vilariño, vou rematar, por favor. Dentro do chan rústico e de núcleo. É unha auténtica illa, é un pelotazo sin ningún sentido. E calquer planificación urbanística é totalmente contraria a que vostedes puderan levar eso adiante. Pois procedemos á votación da moción do Goberno para que o Pleno do Concello pida oficialmente desculpas aos veciños de Penacova. Votos a favor... 11, votos en contra, abstencións, Grupo Popular. Por lo tanto, unha vez aprobada esta moción, trasladarei aos veciños de Penacova as disculpas oficiais do Concello de Lalín en función da sentencia do Tribunal Superior de Xustiza. Seguinte punto. Moción do Grupo de Goberno para promover a liberdade de conciencia e a non confesionalidade e sexualidade do Concello de Lalín. Adiante, señora concelleira. Sí. Bos días a todos e a todas. Vale, para presentar esta moción, unha moción que, polo que se viu nos medios, é unha moción bastante complexa, no sentido no que creou bastante expectación e unha serie de argumentarios carentes de bastante significado e incluso argumentarios que demostran unha clara oligofrenia por varias das persoas que os manifestaron. Entón, para presentar esta moción, como dicía, vou manter o principio da navalla de Ockham, pero non por ser Guillermo de Ockham, un filósofo, un franciscano de Idade Media, que dende ese momento, dende o momento no que ele era franciscano e xa abogaba pola separación da Igrexa do Estado, non por iso, que me vou a ter a navalla de Ockham porque pola sinxeleza co que vou presentar esta moción, non? Creo que é o máis necesario, non? Intentar que esta moción este o máis esclarificada posible por crear tanta dinámica, non? Entón, en primeiro lugar, eu creo que parece mentira que a día de hoxe teñamos que falar de Estado confesional cando o propio Papa defende a laicidade dos Estados, non? É dicir, como vemos na moción, non se fala de laicismo, senón que se fala de confesionalidade porque a propia Constitución establece a confesionalidade do Estado. É dicir, que o poder político e o poder religioso non estean da man como se veu vendo dende o inicio dos tempos, de tempos inmemoriables e como se está vendo incluso a día de hoxe. É dicir, esta moción simplemente está atendendo ao que se establece na Constitución, non estamos inventando absolutamente nada. Non quere decir que vayamos empezar a queimar igrexas ou quitar cruceiros dos hórreos. Isto non é esta moción. E quen fixo esa lectura, fixo mal. Quen fixo esta lectura, ademais de facela mal, é errónea. Eso sí que é un populismo absoluto. Porque se alguén lee isto e deduce que o que imos facer é quitar as actividades, quitar o Nadal, quitar a Semana Santa, quitar os cruceiros, quitar as cruces dos hórreos, iso é unha lectura completamente nimia. É dicir, que se está demostrando cunha lectura como esa? Que se está demostrando? Unha falta de capacidade de comprensión lectora, eso en primeiro lugar. Porque esta moción é completamente aséptica, case, é dicir, collamos a Constitución dice que o Estado é confesional, pois plasmámoslo aquí. E logo, claro, por outra parte, outros argumentos que se utilizaron, é innecesario. Pois precisamente a través das respostas que nos deron ao presentar esta moción, pois consideramos que precisamente é moi necesaria. Porque se realmente fora unha tontería, se realmente non fose trascendente, non se formaría o que se formou. Iso en segundo lugar. Entón, eu considero que con este tipo de reaccións que non estamos superando o peso da historia, non superamos a trayectoria do tempo, non somos capaces de enfrentarnos a determinados temas que dende tempos inmemoriables foron e son considerados tabú, como pode ser o tema da religión, e como estamos vendo, tal como comprobamos con estas reaccións suscitadas, non despois da comoción saíra nos medios. E así como dende tempos inmemoriables parece que non superamos ese debate de religión e Estado,
tamén é inmemoriable a falta de progreso, non? Do estado no que vivimos. Iso en terceiro lugar. E considero que o goberno de Lalín, non? Un goberno novo, como podemos ver... Ai, quítame de iso, perdón. Un goberno novo, como podemos ver, que está na nosa man establecer determinadas ideas, establecer unha determinada forma de facer política e tamén de demostralo, non? Entón, con nós, o goberno, temos a opción de manifestar a nosa postura en canto á confesionalidade dunha institución pública como é o Concello de Lalín, e por iso presentamos esta moción. Porque consideramos que é legítimo e necesario e porque o primeiro paso para que algo exista é verbalizalo. Como decía Steiner, o que non se nomea non existe, e por iso presentamos esta moción. Ben, como xa decía, tal como establece a Constitución, a religión debe estar a marxe dos políticos. Non, si, vai rematando porque o teniente alcalde tamén ten 2 minutos. Vale. Remato. Despois tes outro turno, se queres. Adiante, Nicolás. Bueno, parece que estes días temos un debate onde parece que hai competicións de fe, a ver quen ten máis fe. Estamos vivindo unha situación de competicións de fe que en nada favorece o debate que realmente debemos ter. É dicir, a fe forma parte da vida privada das persoas. Nun estado confesional, ter fe é algo perfectamente permitido. Ter fe, creencias religiosas, cada un que ten o seu sistema de creencias religiosas que queira. Pero evidentemente trátase de separar a esfera pública da privada nestas cuestións e sobre todo de non supeditar a esfera pública de cada un dos representantes públicos a esfera da religión, como veu pasando en España durante anos e anos, de xeito vergoñento en algúns casos, e que temos que ir limitando, e que gracias á Constitución do ano 78 tratamos de limitar. A día de hoxe, prodúcese tamén, e por isto tamén vai esta moción da confesionalidade, un uso e un aproveitamento da religión por parte de moitos políticos. E non o decimos nós, senón que os propios cristianos de base, unha organización católica, di que certos representantes políticos non deberían estar nesas actividades religiosas porque van en contra do que se trata de facer coas procesións ou manifestacións religiosas, porque ademais fan aproveitamento político e electoralista deses espazos religiosos. Non hai que ir moi longe. Nesta mesma legislatura vimos como unha ministra de Emprego, como a señora Fátima Báñez, di que a Virxe do Rocío vai nos sacar da crise. No ano 2012 di que gracias a Virxe do Rocío estamos saindo da crise. Pasou, estamos no ano 2016 e deixou en moi mal lugar a propia Virxe do Rocío. Ou como o señor ministro de Interior condecora prácticamente a canta virxe ou santo hai. Por tanto, hai que separar a Igrexa do Estado. E non se trata de prohibir, remate, por favor. Nunca, non se trata de prohibir nin procesións, nin manifestacións religiosas, nin festas. Evidentemente, eso ten que seguir como está. O que se trata é de actuar con coherencia conforme a lei que todos aprobamos. E non beso a polémica, porque cada un é libre de facer o que ten. Moi ben. Polo Partido Popular. Ben, decía a concelleira delegada de Cultura que a moción que levantaron a Torrevuelo é que non podía ser de outra maneira. Porque hai unha cousa clara. Se houbera que decir cal é a moción máis esperpéntica que veu neste mandato, o pleno, sin dúbida, esta. Eu creo que me atrevería a decir que é a moción máis esperpéntica que veu na historia da democracia aquí ao pleno de Lalín. E vou argumentar por o qué. Eu sei que ás veces queda ben, sobre todo mediáticamente, ir de progres pola vida. Queda moi ben, porque parece que che dá un marchamo de que eres máis actual, de que estás máis adaptado aos tempos. Eu sei que os gobernos, como é o caso de Lalín, compostos por varios partidos políticos, para a súa convivencia, teñen que facer unha serie de cesións. Entendo tamén. O que non entendo é que, non sei se se dan vostedes conta, de que as preocupacións dos lalinenses son outras. O goberno municipal ten que estar para solucionar
os problemas dos veciños e das veciñas, non para crear división. E con mocións chorras como esta, vostedes o que están facendo é creando división no pobo, a cambio de nada. É dunha maneira totalmente gratuita. Que aporta unha moción como esta á cidadanía de Lalín? Nada. Só aporta cousas malas. Boa, ninguna. Aquí vivimos en convivencia, perdón, valga a redundancia, aquí convivimos dunha maneira pacífica durante toda a democracia. E cada un pensou como lle dou a gana. O que quixo ir á misa foi. O que quixo facer determinadas cousas, pensar dunha maneira ou outra, fixo. E había como libertad. Bueno, pois agora o goberno municipal quere poñer un sello de lalinense dun lado, lalinense do outro. Iso é malo. Este pobo medrou, en parte, porque o pobo de Lalín no seu conxunto, con aquel lema, que era o lema da primeira feira do cocido, unidos polo mesmo afán, con ese lema de aquel sano orgullo de Viva Lalín con razón, este pobo foise facendo un oco entre na Galicia do interior e consolidándose como un punto de referencia obligado en moitas cousas, nas artes plásticas e na economía. E Lalín despuntou para arriba e non tivemos nunca necesidade de crear bandos. E isto contribuye, por eso, a irresponsabilidade de vostedes. Contribuye a xerar bandos en Lalín. Iso é malo. Iso é malo por veciños. E é malo porque que necesidade había cando todo o mundo facía máis ou menos o que estimaba oportuno e non se metía ninguén con el? Porque vostedes, sabendo que as preocupacións dos lalinenses son outras, son o paro, son a situación económica grave que estamos vivindo e moitas outras que non viría ao caso aquí enumerar, que necesidade de meter unha cuña nun tema que non hai ninguna necesidade? E eu podo entender que unha parte dese goberno, neste caso da PAC, que irá sacar isto para diante. O que non dou entendido e non me colle na cabeza porque non vexo, digamos, os beneficios nin políticos nin sociales. Sociales, desde logo, baixo ningún concepto, pero políticos non os vexo. Desta operación, como o grupo de goberno fai súa esta moción. Eu sei que esta moción, nalgún sitio foi presentada polo Partido Socialista, noutro foi presentada por Podemos. En España, de feito, o noso partido fixe un argumentario, o argumentario nacional, a nos chegou nos hai 2 meses, digamos, argumentando contra esa moción. Foi presentada en distintos puntos de España, dunha maneira ou doutra, por eses dous partidos. Ben, eu podo entender que queiran facer política con eses temas, pero é que en Lalín non o dou entendido, porque en Lalín a situación política, a imbricación que teñen os distintos grupos políticos en Lalín está moi clara. Hai unha imbricación que ten a PAC, que non ten nada que ver co Partido Popular, nin cos outros. Hai unha imbricación que ten o Bloque, outra que ten o PSOE e outra que ten Compromiso. Pero, desde logo, como aquí nos conocemos todos, son unhas imbricacións moi distintas. Eu, o que me doi desta moción é que, sendo unha tontería, pois que haxa tanta incongruencia, e sobre todo por parte do que lidera o goberno, neste caso, o señor Cuíña e Compromiso por Galicia, que apliquen esa política de Deus é bo e o demo non é malo. Home, claro, que necesidade tes de presentar esa moción? Porque te diga un membro, pois pacta con el que non tes por que presentala, porque ti traela porque queres. Por lo tanto, eu creo que o que nos dicimos ás veces que acusamos ao goberno de tripolar, neste caso, é o exemplo máis pragmático que se pode ver. Porque unha cousa é o que traen, o que presentan. Presentan unha cousa neste caso. Dinnos outra nos medios de comunicación distinta. E logo farán unha distinta. Porque vamos a ver. Vaya rematando na súa primeira intervención. Como eu podo presentar unha moción dicindo que no seu punto 4 dicindo o Concello non se organizarán honras ou votos públicos e advocacións, santos, imaxes ou simboloxía representativa religiosa. Tampouco o Concello e a súa corporación queren nos poñer deberes. E a nós non nos van poñer, xa yo digo. Tampouco o Concello e a súa corporación se encomendarán a santorais, imaxen ou rituais religiosos. Pero se a corporación de Lalín, desde que empezou a democracia, o único ritual que vai é a ofrenda e as procesións. Por certo, unha ofrenda que ven que se aproveitaron dela políticamente, porque deste último ano mandou truco. O sea, aí pódeselle pedir á Virgen e pódeselle pedir o que faga falta, aí xa o mundanal ruido é unha cousa. Señor Boceiro, se tan amable, quito ya a palabra en esta primeira intervención, ten unha segunda sin problema, pero hai unha...
A ver, a mí non me dou tempo ningún. Adiante, veña. Eu remato... Pídolle que remate a primeira A ver, intervención. non me queira cortar, que vou dicir o que Non quero quero, non dicir. quero. Se voulle dar outra segunda o que Ben, queira. Sí. Digo que pretenden dicirnos aos concelleiros o que temos que facer, se temos que ir ás procesións ou non, cada un irá a ciencia onde lle dé a gana. Iso é propio dos gobernos totalitarios. Querelle poñer unhas normas. A nós non nos vai poñer normas este pleno nese apartado. Noutro sí, pero nese apartado nos vai poñer normas. Mire, se nós, desde a oposición, se nós cando éramos goberno, fomos ás procesións, é porque nos parecía máis congruente. Pero o único que se fixo nesta casa é ir á ofrenda e ás procesións. Moi ben, repite argumentos. Perdón, quítolle a palabra, pásolle a palabra, señora concelleira. Ten un segundo turno que queira, sin problema ningún. Señora concelleira, adiante, por favor. Que democracia. Non, se vai falar o que queira. Bueno, xa o fai. Vale. Realmente, o único que vou facer son unha serie de preguntas en canto aos seus argumentos, porque sigo dicindo, sigo manifestando que os argumentos que se utilizan son completamente banais. É dicir, esta moción é unha moción esperpéntica por varios motivos. En primeiro lugar, porque queda ben ir de progre pola vida. Eu falei antes de que un goberno progresista ou progreso, non ese progreso o que non estamos casi nada acostumados ou acostumadas, cousa que demostran as actitudes que se poden escoitar neste pleno, é precisamente un dos argumentos que eu empreguei para defender esta moción. Si, gusta ir de progre, non é que guste ir é que realmente eu particularmente creo no progreso. En segundo lugar, outro dos argumentos, preocupación dos larineses son outras. Está claro que sí, son outras preocupacións, e creo que como goberno máis ou menos estamos solucionando na medida do posible. Ou polo menos mellor do que foron solucionadas ata agora. Entón, o que non entendo é como se utiliza un argumento como ese para defender a existencia dunha moción como esta, porque quero dicir, obviamente claro que as preocupacións son outras, está claro que sí, hai outras preocupacións, a xente terá outras formas, para a xente será primordial ou outras cousas, é dicir, me parece estupendo, pero para nós, e para mí en particular, isto é importante, que non é importante para o resto da humanidade non quere dicir que non seja importante para mí, por exemplo, ou que non seja importante para un goberno, ou que a confesionalidade non seja importante. É dicir, no momento no que non se nomea non existe, como xa dixen antes. E agora nós queremos que exista. E a Constitución así o establece. Vale, os argumentos, crear división a cambio de nada. División entre quen? Entre quen? Entre os crentes e os non crentes. Os crentes, a parte, católicos, non os non crentes. División por qué? Por falar da confesionalidade. Que ofensa ten a moción para os crentes? Cal? Que estamos facendo con esta moción? Únicamente separando o poder religioso do poder institucional, do poder público, porque así o establece a Constitución, repito. Non sei a quen estamos dividindo, a que parte da sociedade se mantén dividida, porque non estamos facendo absolutamente nada con esta moción que sexa de alguna maneira crucial para os crentes ou crucial para a xente que profesa a religión católica, porque para colmo, imagino que esta división é para a xente que é católica, non? Porque en Lalín hai xente que profesa outro tipo de religións. E precisamente nesa xente tamén pensamos o presentar unha moción como esta. Para que se dean conta de que nós, como goberno, respectamos absolutamente todas as religións, todas, pero teñen que estar fora do poder institucional como establece a Constitución, repito. Moi ben. Quédame algún punto máis. Veña, vaya rematando. É dicir, outros argumentos, que aporta, que cousas aporta esta moción? Eu creo que está claro. Por que máis? Isto non é unha moción desas das que falades, que é de humo, un canto sol, gracias, Cati. Un canto sol, porque se lestes polo miúdo... É un canto sol, non o cara sol. Cara ao sol. Aclare, por favor. Non, cara ao sol non. Vale. É dicir, hai puntos que o Concello non contemplaba, non? Como pode ser a facilitación das ceremonias civís. Porque o matrimonio sí que está contemplado, pero os funerais non. Entón, que aporta? Pois é un dos puntos que aporta novos. Bueno, moitas gracias, señora concelleira. Señores do Partido Popular, teñen un novo turno, se queren. Sí, eu só antes de empezar o meu turno pregaríalle que me diga canto tempo me vai dar, porque aquilato. Non hai problema.
Vale, non, porque senón cronometro, porque por dime que pasaron uns minutos e non Señor- pasaron. señor Engáñame unha vez máis. Gusta engañarme, bueno, disfruta, engáñame. Señor Eu Voceiro. digo uns minutos, eu poño aquí e adátome. Señor Pero non me corta Voceiro, por a mitad. ve que estou aplicando a mesma regla de 3 cos meus compañeros de Pois moi goberno ben. que con vostede. Ben, Adiante. a min quedoume parte do meu argumentario porque non me deixou o señor alcalde facer uso del, polo tanto vou non facer agora. Mire, a Constitución, señora Lara ou doña Lara, garante todo eso. Todo o que vostedes piden aquí garante a Constitución. Entón, realmente por que hai que andar metendo o dedo nun ollo a ninguén? Eu non me teño que erixir aquí en defensa da religión católica, ni moito menos. Eu son católico, pero non me teño que erixir aquí. Para iso está a propia Iglesia Católica, que, por certo, é unha entidade importantísima a nivel mundial que leva 2000 e pico de anos de existencia. Por lo tanto, si mira, quero dicir que dáse defendido ela, non a ten que defender para nada o Partido Popular, nin eu, dáse defendido ela ben. A Igrexa defendese ela, polo tanto, non confundamos. Eu aquí non estou defendendo a Igrexa, eu estou defendendo o que eu penso. Mire, hai unha cousa que non, o igual mo tomou a mal cando lle dixen o de progre. Para min progre e progreso son temas razonablemente distintos, Non todos os que van de progres son progresistas, É dicir, é que non vai unha palabra, é un sentido peyorativo da palabra progresiva. Por lo tanto, mire, eu o que quero que lles quede claro é que por parte nosa que non eu entendo que a LIN ten unhas especiales connotacións, pero é que aquí, como nos conocemos todos e vivimos entre todos, vemos como fai todo o mundo. E o señor alcalde, hai menos dun mes, foi a Sello a facer política á iglesia, foi á parroquia, foi á misa, perfecto, aproveitou para facer política, perfecto, pero aproveitou que era a xente que iba á iglesia. A min pareceme moi ben que un faga unha cousa, que predica unha cousa e faga xusta a contraria. Este é o que vai ocurrir con esta moción, porque esta moción, se vostedes a aproban, o punto 4 di ben claro que non se poderá ir como representantes municipales aos actos religiosos. En que quedamos? O señor alcalde vai seguir indo ás procesións. A santo de que? Eu espero que unha vez aprobada esta moción, a propia Iglesia Católica tamén tome nota precisamente deso e resposte adecuadamente. Porque unha cousa é o que di o señor Cuña, que dixeron, e outra cousa é o que dixeron, e eu seino, porque podo presumir de coñecer tanto a Quinteiro como ao obispo Carrasco, Rouco. Coñezo os dous. Por lo tanto, unha cousa é o que di o señor Cuña que lle dixeron e outra cousa é o que realmente lle dixeron. Pero, en todo caso, o que é certo é que o que non se pode estar na misa e repenicando ao mesmo tempo. Non se pode. Porque se eu aprobo esta moción, que non ten obxecto ningún, como despois digo nos medios que vou ir ás procesións? Pero se o único que se facía desde a ofrenda e a procesión, o único. Por lo tanto, o único que facíamos desde aquí, único, porque o resto que eu sepa non se facía nada. Era ir a ofrenda da Virxen das Dolores e a procesión, punto. Pois iso vai se seguir facendo. Entón, para que se aproba esta moción? En que quedamos? A quen se lle quere tomar o pelo? A alguén se lle está tomando o pelo. E o pelo está se lle tomando aos veciños de la lei. Mire, o Corpiño é un santuario importante que debemos, eu creo que non denostar. Igual que a calquera outro santuario, que hai moitos, eu menciono máis importante. Pero mire, hai centros sociais, como é o caso de Lebozán, e como é o caso de Palio, onde se fai misa ali. Porque os veciños lle pediron ao Concello o recinto para poder facer ali a misa pola sexa, porque a iglesia non estará moi adecuada, ou no caso de Palio que non a teñen. Entón, que pasa? Vanlle quitar a misa que hai nos centros sociales, que son municipales, e supoño que o cura, cando vai dicir a misa, poñerá ali unha cruz. Supoño que poñerá ali unha cruz. Bueno, pois, resulta que o centro social de Lebozán hai misa. No centro social de Palio había, ou hai misa, non sei agora, pero desde logo hasta hai pouco houve. Aquí demoslle rúas a xente que ten que ver ca Iglesia e por o feito de ocupar cargos eclesiásticos. Creo que por unanimidade. Rúa Fray José, o que foi obispo de Lugo, ten unha rúa. O Padre Oro, que ainda vive, ten outra rúa. E démoslle, no caso do obispo, porque é unha persona que foi obispo da nosa diócese. Por lo tanto, vanlle quitar a calle, de acordo con isto, en estrito senso, aplicando o reglamento, pois estaría en dúbida a calle do obispo Fray José, a calle do Padre Oro, a capela que hai nos dous cementerios. A capela do cementerio ten unha cruz tremenda, ali de ferro, na entrada. E o cementerio é municipal. Os dous cemiterios son municipais. Por tanto, os dous teñen capela, os dous teñen cruces. Váñeles a quitar. Vaya rematándose. Váñeles a quitar. En definitiva, eu creo que cando os acuso de dividir o pobo, me quedo corto. Creo que hai que sumar, non restar.
creo que cando un mete a pata non se pode despachar a gusto con problemas persoais. Señor Cuíña, eu estou divorciado, como moitos españoles e galegos, pero non son menos cristiano que a vostede porque non son hipócrita. E sepa que hai xente na corporación co mismo problema que a min. E non é ningún problema, é unha actitude de vida. Vai rematándose tan amable. Moitas Sí, gracias. pero vostede atacoume para descalificarme, para desautorizar a miña crítica, dixo que eu que non podía recibir os sacramentos. Non sei, os mínimos que a vostede. E vostede non sabe da miña situación persoal. Pero vostede non sabe da miña situación persoal, que vai saber vostede da miña situación persoal? Pero asegúrolle que hai algún membro do seu grupo que tamén lle tiraría das orellas por ese tema. Vale? Por lo tanto, a ver se somos un pouco máis de coherente, a ver se temos un pouco máis de coherencia. E sobre todo, e remato, que cando non nos gusta unha cousa, non hai que disparar contra todo o que se move. E non todo vale. Porque eu podo entender que vostede queira romper laços comigo. Iso é legítimo, e eu encantado da vida. E xa lle digo que foi a decisión máis acertada que tomei. A pesar de que o vin medrar desde mi niño e a pesar de que vin como evolucionaba a todos os niveis. E aquí conocémonos todos. E lexos de estar doído, se vostede o quixo, a min fíxome un gran favor. E sobre todo, por respeto aos meus amigos. Non, remato. Eu, para rematar todo isto, dicirlle que non fagan uso da demagoxia en temas que os veciños de Lalín teñen claro. A nosa escala de valores, incluso os que poden non creer como Lara ou calquera dos que estamos aquí, emanan do humanismo cristiano. A escala de valores de nós, dos de Lalín, dos galegos e dos españois, incluso os que non creen, emana do humanismo cristiano. Eu, para facer unha valoración do que é bo e do que é malo, consciente ou inconscientemente estou facendo uso do humanismo cristiano. E Lara, ainda que diga o contrario, tamén. Porque eu remato. Eu apelo a que a conciencia de cada un, e eu sei que hai membros no grupo de goberno que seguro que isto non o ven ben, e hai persoas que me gustaría mencionar. Como é Teresa, que foi catequista, como é Juan José, que sei que non penso o mesmo, e como é o propio Tomás, xente religiosa, probablemente máis que a min, e que seguro que esta moción non lle fai nin puñetera gracia. Por lo tanto, eu apelo a que se rebelen e que voten en contra dunha moción que non trae ningún beneficio para a Lalín. Gracias, señor Crespo Iglesias. Vou a rematar eu esta moción con un exercicio de conclusións. Evidentemente, de Constitución Española, non vou dicir que máis, pero tanto como calquera de vostedes seguramente sei, non? É sobre o que di sobre a confesionalidade do Estado. É evidente. A historia da Iglesia tamén a coñezo ben. Eu son, insisto, cristiano católico. Síntome moi cómodo dentro da doutrina da Iglesia. Son neste momento da miña vida alcalde de Lalín. Por lo tanto, intento representar a todos os lalinenses de calquera confesión, de calquer credo, de calquera forma de pensar, incluso da forma de pensar de vostedes. Isto que quede claro. Evidentemente, houve unha evolución durante todos estes anos nas relacións entre Iglesia e Estado, dentro dos concordatos entre a Iglesia e o Estado no 53. Evidentemente, o Concilio Vaticano II, que empezou no Papa Roncalli, abriu unha nova espita nas relacións entre a Iglesia e o Estado. Posteriormente, continuou con el un auténtico intelectual, como era o Papa Montini. Seguramente, vostedes coñecían máis ben como Pío, claro. E, posteriormente, chegou o período do Papa Luciani, só deixaron os corvos negros do Vaticano. Enténese do que os corvos negros non é nada pexorativo. Estar nada máis 33 días no papado, hasta que chegou o Papa Wojtyła, un papa especialmente conservador. Eu tamén o admiro en moitas cuestións. Enfrentouse, eu creo que tristemente, a teoloxía da liberación, de inspiración sudamericana, que se baseaba basicamente no marxismo. Eu creo que o marxismo é unha ideoloxía que se achega moito máis ás ensinanzas de Cristo do que fai o neoliberalismo que vostedes pregonan, pero isto seguro, ademais. E o Papa Wojtyła, pois, sen dúbida, que para mí é un dos políticos máis importantes do século XX, abreu de novo outra nova espita nas relacións entre Iglesia e Estado, foi nas modernizando. Non tanto Ratzinger, evidentemente, hasta chegar a un Papa evidentemente moderno e que fala sen ningún tipo de tapuxos e que eu admiro, por certo, da laicidade como é o Papa Bergoglio.
que va moitos anos por diante en evolución de moito carca que escoito todos os días, incluso, se mo permite, no salón de plenos con respecto a temas religiosos. Eu díxeno na prensa, digo aquí tamén, que non me sinto cómodo con esta moción, é certo, non podo mentir ao povo de Lalín, pero sí entendo que, como moi ben explicaba a miña compañeira de goberno, e o explicaba moi ben, que non se pide nada que non pida a Constitución. Tamén teño que decir que respeto que políticamente vostedes intenten facer fronte deste tema. Eu tamén o faría. É lexítimo, o entendo perfectamente. Intentan facer dano, isto é política, non? Non lles podo pedir unha cousa diferente, pero decir que os compañeros que nomeou, tamén Katia Porcino, seguramente, Miguel Medela, según o día, pois sentímonos persoas religiosas. Sabemos que o único que estamos facendo é votar o que plasma a Constitución española. Nin máis, nin menos. E non é unha ofensa contra ninguén. E despois, volvo a decir que como alcalde, eu vou anunciar unha cousa. Seguramente non o teño decidido, non vou ir presidindo as procesións. Non o teño decidido, teño que decirlo claramente, porque non me gustan especialmente, é certo. Pero si vou ir en medio do pobo. En medio do pobo, eso seguro, garantizo eu, non sei se son alcalde as 24 horas, se non, eu non me gusta as procesións como exhibición de poder. Eu sabe que, ao contrario de vostede, eu non levo bastón de mando, porque non me gusta facer exhibicións. Eu creo que se vas en unha procesión religiosa, vas ao que vas e non a montar determinadas óperas bufas. E isto que eu estou transmitindo, por lo tanto, insisto que compromiso non o faría, o entendemos porque, finalmente, esta moción non di nada contrario a isto. Tamén lle quero dicir unha cousa. É a única intervención que vou ter en este pleno, por decisión propia, evidentemente. Hai algo que sí me doeu. Estiven falando como o señor Quinteiro, como sabe vostede, íntimo amigo meu, o bispo de Lugo teño moita menos relación, íntimo amigo meu. Isto sabémolo vostede máis eu, sabe que non lle minto, casoume a min, bautizou os meus fillos, enterrou o meu pai, era o confesor de meu pai. A min díxome, profesor, podes utilizar estas palabras donde queiras, sei que calquera moción na que estés ti polo medio nunca vai ser unha ofensa á Iglesia Católica. Isto díxome a min. A partir de aí non teño máis que decir. Poden decir vostedes, nunca mellor dito, misa, que se a mí, Monseñor Quinteiro, un intelectual, persoa formada, é unha das persoas máis importantes da Iglesia Española, dime que non hai problema, como alcalde tería que darme o mesmo, como cristián xa me importa máis. E o que me doeu, non tiña claro se decirlo ou non, pero eu creo que voulo decir. E como é a única intervención, e vostede apuntei aquí, acaba de decir hai un minuto, non todo vale en política. Eu estou de acordo. Vou ler unha cousa que di, vexo con tristura, di nas redes sociais. Pasaron esta mañán, e a verdade, xa falei co outra persoa e voulle contar todo. Vexo con tristura que Marcos Torres, digo para os medios de comunicación que están de fora, é un sacerdote local, primo meu e amigo meu, se despide da columna que viña escribindo semanalmente, compartía e comparto moitas das opinións que viña escribindo. Ao mellor ten que ver na súa decisión, deixou caer, as fortes críticas vertidas polo alcalde na súa última columna. Ben, eu esta mañán, onte estive en tarde con Marcos, aquí, primo meu, amigo persoal meu, estivemos falando largo e tendido, opinamos diferentes sobre algunhas cousas, pero ao final chegamos a entendementos lóxicos entre as persoas que se queren. Díxenlle que isto, leolle textualmente, Marcos, eu esta infamia non a podo permitir. Paréceme gravísimo. Contéstame. Hoxe podes dicir no pleno, despois pasarello se teñen algún tipo de interés os medios de comunicación. Ou vostede mesmo, claro. Hoxe podes dicir no pleno que estiveches comigo e que a utilización das persoas como arma arrosadiza paréceme asqueroso. Isto que di autorízame a decirlo no pleno. Onte, por rematar, porque eu creo que é moi grave que me intenten botar a min a culpa do que non a teño, do que non a teño. Teño aquí as palabras, porque algúns forofos seus andaban dicindo que si por culpa miña deixaba de escribir nos xornais, que por certo díxome que era unha decisión que xa tiña tomada hai tempo. E que se quitou das redes sociais. Voulle contar exactamente o que me di. Non lle vou permitir ao PP, tamén podo pasar aos medios de comunicación, se queren tamén, non lle vou permitir ao PP que me utilice. De feito, por isto deixo de escribir, porque Crespo puxo o seu artigo no seu muro, o meu artigo no seu muro. Despois enseño yo sin ningún tipo de problema tal. Por lo tanto, efectivamente, señor Crespo Iglesias, que non vai a ter outra intervención, dígolle, non. A vostede pode facer eso? Digo, vou rematar. Vostede ten o poder, pero non ten a razón,
Vostede ten o poder, pero Señor non ten a Crespo, razón. bueno, pues, No. rectifico, Faga voy a que deixar, queira, pero deixeme rematar. Voy a deixar e vou a rematar. Con isto quero decir que efectivamente este alcalde non está cómodo con esta moción, que este alcalde e este grupo de goberno van a simplemente a atestiguar que hai un precepto constitucional a este respecto e decirlles que a min, concretamente, vostede ou o seu portavoz popular en la LIN, Ramiro Ruibal, leccións de cristianismo, polo que pon, bueno, leccións de cristianismo, ningunha. Absolutamente ningunha. Se por alusións quere rematar, ten un minuto, por favor. Vale, gracias. Ben, chégame ben un minuto. Mire, o que vostede poida escribir con Marcos tamén é amigo meu, inda que sea amigo seu. E sabe unha cousa? Este cura, xoven, foi o presidente de Novas Xeracións, cando eu era o alcalde de Lalín. E foi un pupilo meu, e recórdolle que estuvo comigo no partido moito tempo. Por lo tanto, o trato que poida ter vostede con el tamén o teño eu. E non falemos de instrumentalizacións de ninguén. Mire, se a instrumentalización a fai vostede. Mire, perdón, o que eu puxen no meu muro foi unha captura que fixen do Faro de Vigo. Por lo tanto, encanto que sale algo. Outra cousa é que el me mandara a min a nivel persoal ese artigo. Non, eu fixe unha captura do que salía no Faro de Vigo. Por lo tanto, iso é algún problema facer esa captura? Ningún. Pero en todo caso... Non lle dixen eso. Eu digolle as súas palabras de que está dicindo que é por min. Estou demostrando que este señor di que é mentira. Eu poñía, aquí... Vostede escoitoume, que el di que o que vostede di é mentira. Perdóneme. Mentira. Perdóneme, deixeme acabar o... Liar in English, que era en varios idiomas. No. Mentira. Mire, vale. O mentiroso compulsivo que hai neste grupo de concelleiros que somos 21 é vostede, sin dúbida. O máis compulsivo. Por lo tanto, mire unha cousa. Sepa vostede que a miña relación con Marcos Torres é boa. Sei non. Vostede é boa, eu simplemente deixo caer cando vexo que non escribe máis. El non me dice que é por vostede. Non, xa o di vostede. Perdóname. Xa o di vostede. El non o di, efectivamente. El di que é mentira o que vostede di. Vale, perfecto. Remate. Eu pregunto se é por eso. Mira, outra vez máis pilleino na inmundicia e na inxuria. Unha vez máis. Estou autorizado pola outra parte de dicilo. Está vostede xa perdendo as formas unha vez máis, home. E hoxe levábamos un pleno tranquilo. Pero vostede é que é imposible que... Mire, vostede non ten a razón. Ten o poder neste momento. Efímero, pero ten o poder. Pero a razón non a ten por moito que queira defender. Algo máis. Así que, mire, diga o que queira, faga o que queira, dirixa o pleno como queira, pero sobre todo non nos tome o pelo. Vale. Porque eso tomoumo durante un ano. A partir de agora non me tomo o pelo. Moitas gracias, señor Crespo Iglesias. Imos a votar esta moción. Votos a favor, Grupo de Goberno, votos en contra, Grupo Popular. Seguinte punto, por favor. Señor secretario, a ver. Punto 13. Moción do Partido Popular sobre o proceso de regularización catastral. Pois teñen a palabra. Nós presentamos esta moción ao fío do que está pasando co proceso de regularización catastral. No pleno pasado, cando se aprobou a moción, dixemos que non era correcta. Dixemos que tiña varias eivas, como despois se demostrou que así é. E se houbera que falar porque presentamos esta moción, vou fazer un pequeno cronograma. En outubro ou novembro do 2015, o Concello recibe unha carta de catastro que di: solicito que esta súa preferencia respecto á súa incorporación á próxima resolución que se publique a súa inclusión na última regularización catastral. Ben, iso dillo catastro en novembro de 2015. O 16 de novembro, nunha xunta de goberno, este grupo de goberno municipal acorda solicitar á Dirección Xeral de Catastro a inclusión de Lalín na primeira quenda de resolucións de regulación catastral e nomea incluso ao señor Cuíña como representante tanto catastro por este tema. O 22 de febreiro do ano 16, Catastro publica no BOE a resolución pola que incorpora a Lalín ao proceso de regularización catastral con inicio 22 de 2016 e o remate o 30 de 7 de 2017.
O 14 de marzo de 2016, o Parlamento de Galicia aproba unha PNL do PSOE sancionada polo PP cos seguintes puntos. Por este problema, solicitar unha moratoria ao Ministerio de Facenda para que o proceso non se desenvolva sin valorar as especiales circunstancias de Galicia. Aprobar unha bonificación potestativa do IBI do 95% para as construcións agrogandeiras e forestais e a exención da taxa prevista no proceso de regularización para as contribucións de uso agrario forestal que, como sabe, cada alta son de 60 euros. O 31 de marzo, é dicir, o último pleno, o Concello aproba unha moción cunha exposición de motivos sin moito sentido, xa de erros na parte dispositiva. O que pedimos nós é que, ante estes temas que vostede tiñan que presentar maior atención, pero claro, prefieren prestarlle máis atención a temas que teñen que ver con outras historias, como pode ser o de dar beneplácitos a Xan e a Pericán, en vez de empregarse nestas mocións e documentarse como debía ser, como é a súa obriga, resulta que o que fan é algo tan sencillo Señor secretario, o pleno, se queda sin presidencia, paralízase, non? Ou disólvese, como é a lei? Que di a lei? Cala. Vostede cale, por favor. Primeiro, que se anule por favor, o acordo o que un segundiño. Por unha cuestión de forma, non consinto que se dirixa a ningún concelleiro. Non o quero votar do pleno, non me gustan este tipo de cousas. Pídolle que permanezca en silencio, sea tan amable. Disculpe, continúe, señor Crespo. Dicía que o Concello aproba unha moción con un montón de eivas e que nós queremos arreglalo, se vostedes queren arranxalo, nesta moción. Nós o que pedimos é, primeiro, que se anula o acordo da Xunta de Goberno local comunicándolle de inmediato ao referido organismo, neste caso a Catastro, que paraliza o proceso. E, lóxicamente, para non ser chavacanos, argumentando algo tan sencillo como que o Parlamento galego aprobou por unanimidade que se dé unha moratoria, neste caso, para estudiar as especiales características de Galicia. Por qué? Porque este problema que Montoro non o detectou en Galicia non é o mesmo Galicia que calquera outra autonomía. En toda España, o suelo hai suelo urbano, que é o urbano normal, e hai suelo rústico. En Galicia hai tres tipos de suelo. Hai o suelo urbano, como en calquera outra parte de España, e logo hai o suelo rústico, e dentro do suelo rústico, os núcleos, hai un suelo de núcleo rural, que é urbano, pero daquela maneira. Pero é unha especial circunstancia que se dá en Galicia, e que recolle a lei do solo. Madrid, que non se dá conta de moitas cousas, tampouco se dá conta de que esa especificidade que ten Galicia debía ser recollida. E non sei onde temos o máis número de explotacións, ao mellor, igual o 85% das explotacións gandeiras de Lalín están en solo de núcleo rural. Por lo tanto, a nós afétanos dunha maneira total. Nós o que pedimos é que para que Catastro pare o que está facendo hasta que se resolva por parte do Ministerio, o que pedimos é que quede sin efecto ese acordo da Xunta de Goberno, en primeiro lugar, alegando precisamente que vostedes non son serios, porque nos piden que nos metan na primeira sesión, na primeira tandada, e agora nos din que paralicemos. Mire, nós somos serios, nos pedimoslo, pero agora como vemos que está tendo unha serie de complicacións con respecto a Galicia, nos pedimoslle que de algún xeito o reconsidere, deixen sin efecto a nosa revisión hasta que se resolva o que vai ocurrir co que queda sin facer en Galicia. Como pode ser a Estrada, que non cometeu o erro de pedilo, ou como pode ser Rodeiro. Lalín quixemos ir de campeóns, entonces pedimoslle á Dirección Xeral que, por favor, que nos dera a maior brevedade posible, e agora o que pide é que se lle diga o contrario. E que se lle diga o contrario basándose no acordo do Parlamento de Galicia. E despois tamén hai outra evidencia, e é que agora mesmo o Goberno de Madrid está en funcións. Vai volver a haber eleccións. E, por lo tanto, será o que Dios queira. Pero, ao mellor, pois o Ministerio pensa dunha maneira distinta e ao mellor resulta que agora mesmo a resolución que está en vigor matízana e cámbiana. E
mirando en que pode ocurrir eso, non sei polo que pedimos. En primeiro lugar, que se anule ese acordo. Se lle din que non, que aleguen o do Parlamento galego, a petición do Parlamento galego unánime. Logo, despois, pedimos que se traslade ao Ministerio de Facenda a necesidade de que as explotacións agrarias e gandeiras teñan as excepcións o máis amplias posibles na súa tributación polas súas especiales características. Isto está copiado do Parlamento. Cuarto, que se aprobe unha exención da tasa prevista, que actualmente é de 60 euros, por cada construción que se dé de alta para as explotacións agrogandeiras e forestais. Por que? Porque iso que é normal, que cando de algún xeito, ti non das unha cousa de alta e chalando oficio, teñas que pagar, incluso con carácter retroactivo. Neste caso, os paisanos, os gandeiros, non teñen ningún tipo de culpa. Por que? Porque eles levan as explotacións feitas desde hai moitos anos, as palleiras e máis as granxas, nós tiñémolas postos como galpós agrícolas para que non cotizaran, porque se expuñéramos como granxas na última revisión sí que cotizaban, e, por tanto, unha vez que están postas como alpendres, no caso de Lalín están, eu creo que sobre 1000 construcións, están catalogadas no catastro de Lalín. O que pasa é que non cotizan porque están como alpendres agrícolas. Ao cambiar esa clasificación, o paisano non ten culpa, polo tanto, é injusto que se lle cobren os 60 euros que se cobran por dar de alta cada unha das construcións. Vaya, se tan amable remate na primeira quenda. Logo, establecer o máximo permitido de bonificación de cota íntegra do IBI para todas aquelas construcións indispensables para o uso agrario, independentemente de que teñan quinta andadas ao pleno, porque ten que ser o pleno o que declare esa exención, e logo aplicar sobre as explotacións agrarias e gandeiras un coeficiente de tributación sobre o valor catastral do 0,3 para os que están no solo rústico, porque, como saben, é do 0,3 ao 0,9 para o solo rústico, e do 0,4 ao 1,2 para o suelo urbano. No caso do núcleo rural se considera solo urbano. Por lo tanto, o 0,3 para as situadas en solo rústico e o 0,4 para aquelas que están situadas en solo de núcleo rural. Ese é o que pedimos nesta moción para refacer a Moitas gracias, señor concelleiro. Señor Vilariño, me disculpan que teño que salir un minuto exactamente, por favor. Sí, preside. Bueno, Rafa é visionario respecto a súa sucesora. Vamos a ver. Ben, neste tema hai unha cuestión, non? Que é o tema da demagoxia. Desde un inicio hasta este minuto, non? Que quero dicir con isto? Que é evidente seguramente a visión que teño, pero non é máis evidente que unha vez que isto está pedido, está a resolución do 2/2 deste ano publicada e evidentemente axudicado a empresa, pois non ten marcha atrás, non? Polo tanto, o corpo mater do que é esta acción é imposible de realizar. Por lo tanto, un exercicio de demagoxia que, efectivamente, eu non me vou atrever a criticala, porque entendo que entra dentro do xogo político, pero en termos de seriedade política, pois é imposible de efectivizala, non? Tamén digo eu, ou vin mal, ou entendo que Rodeiro tamén o solicitou, ou estou equivocado? Eu creo que vin estes días na prensa que Rodeiro solicitou, se non estou equivocado. Non, eu creo que o solicitou, se non, ao longo do pleno illo concretar. Por lo tanto, cuidado, porque se pon Rodeiro como exemplo... Sí, claro, xa. E en todo caso, xa vostedes na moción... Xa vostedes na moción din unha cousa, non? Na súa exposición de motivos, que tendo en conta a obrigatoriedade de cometer a regularización catastral, bueno, xa vostedes mesmos o admiten, e despois tamén vostedes mesmos se contestan. Cando din dentro da defensa e protección dos nosos agricultores e gandeiros, compre do Goberno central se tomen as medidas necesarias. Bueno, vamos a ver este tema. Claro,
Nos entendemos que o proceso de regularización é moi complexo, non? E se presta para estes debates, sobre todo porque hai xente que non ten nin idea e, sobre todo, non ten por que tela, ademais, non? E vostedes, ademais, circunscriben este debate a un debate agrario. Quero dicir, o proceso de regularización implica moitísimo máis que eso, porque implica altas, implica reformas e implica ampliacións, do que non son, desde logo, construccións de uso agrario. Vale. Entón, son xa dos planos ben distintos que seguramente o último ten moito máis peso que o primeiro, porque o último implica perseguir o fraude e que, desde logo, sexamos, e eu creo que isto é o que ten que mover este goberno, é que todos os veciños fiscalmente sexamos iguais, que non haxa veciños que están pagando IBI e que haxa veciños que non o pagan, sobre todo un IBI que vostedes son auténticos responsables de que neste concello se pague os prezos totalmente desorbitados, non? Polo tanto, son cuestións moi distintas e que vostedes tamén debían ser serios e decir a verdade a ese respecto. E, en todo caso, este goberno, claro, eu quedo atónico coas súas propostas, non? Porque, desde logo, parece que este goberno é o catastro que este goberno legisla, non? E este debate ven única e exclusivamente marcado polo goberno de Madrid e as normas que fan, non? Claro, entón que facemos, ademais, non? Que, claro, temos ferramentas vía oral para perseguir o fraude, pero que, en todo caso, a idoneidade está aí. E, mire, eu dígolle unha cousa, este goberno sin competencias nesta materia, eu sí que lles quero anunciar certas cuestións. Mantivo xa varias reunións. Mantivo reunións coa empresa que vai facer o traballo con unha cuestión clarísima, onde lle dixemos que queremos total transparencia a hora de facelo, información aos veciños polos problemas que iso lle vai causar e que con nós, desde logo, non van ter un colaborador de recaudación. Punto 1. Mantivemos no día de onte, cousa que ningún goberno fixo, reunión entes catastrais que xa lle anuncio que onte empezaron a facer os traballos de campo. Desde onde están, rematarán os traballos antes de rematar o verán, tamén por petición deste goberno, e que foron receptivos porque, tamén o decimos abertamente, queremos ter o padrón para poder valorar a ordenanza do vindeiro ano. E isto sí que é actuar con responsabilidade. E isto non di, claro, xa agora alguén vai dicir que no verán van estar, non, van estar feito, desde logo, o traballo de campo, o que serían as comunicacións e o final do proceso de regularización sería no 2017, polo que nos din desde Catastro, non? Ben, isto é o papel que este goberno está facendo, sin competencias nesta materia, pero que ainda así o está facendo. Ben, vamos a ver, nós por que nos vemos neste debate? Vamos ser sinceros. Porque o goberno de vostedes, o señor Montoro, que acaba de decir, que dixo o señor Montoro? Que non... Bueno, non sei o que dixo xa do señor Montoro. Calquer cousa que diga vale. Pero, claro, quen obriga os concellos a facer isto? O Partido Popular de Madrid. Como nos veñen aquí pedindo unha moratoria? Vamos a ver, vostedes teñen unha ferramenta que, incluso facendo mención a un acordo do Parlamento galego, que desde logo non terá este goberno problema en suscribilo, pero aquí vemos quen ten as materias e indefensión xa non da administración local, sino da administración galega, para poder decir algo ao respecto, porque o acordo que vostedes se refire do Parlamento galego é desde logo unha declaración de intencións que non ten máis competencia ao respecto. Mire, o seu apartado resolutivo vamos punto por punto. O primeiro, que anule
adoptar un acordo que non lo tomado na Xunta de Goberno local. Eu creo que xa empecé dicíndolle que iso é imposible e concretándolle en que xa están os traballos de campo iniciados. Solicitar unha moratoria ao Ministerio de Facenda. Pero se son vostedes. Falen cos seus, presenten no Senado unha iniciativa que teñen maioría ou tiñen maioría absoluta e fagan o posible. Non nos trasladen esta corporación local que nin pincha ni corta, desde logo ninguna responsabilidade nesa materia. Mire, 3. Trasladar ao Ministerio de Facenda a necesidade de que as explotacións agrarias e gandeiras galegas teñan exencións o máis amplas posibles. Bueno, pero que isto xa se recolle no apartado de bonificacións da propia lei, nas bonificacións potestativas, onde temos ademais como Concello que declarar no tema agrario de interés esta actividade para poder aplicarlle esta exención. E onde incluso, porque tamén lle escoitei na primeira quenda. Sí, e onde incluso tamén lle escoitei a algún de vostedes ou a vostedes, xa non sei a quen, podemos concretar os criterios sobre a quen facerlo. Porque, insisto, eu entendo que hai unha gran disparidade para meter a todo o mundo no mesmo saco. A hora de facer criterios como aplican vostedes piden, ou incluso nos do 95%. Desde logo hai moita disparidade deste tipo. Piden dirixirse ao Goberno Central para que aprobe unha exención da taxa de 60 euros. Esta taxa exclusivamente o señor Montoro dixo. Claro, facer o proceso de regularización é con contratar unha empresa, planimetría, etc., ten costes. Pois os vamos cargar a 60 euros. É que a taxa é para pagar eso, Vaya rematando na primeira quenda, por favor. Entón, xestioneno vostedes. Os 60 euros non os vai cobrar o Concello de Lalín como algún de vostedes pretendía deixar. E tamén lle digo unha cousa no último punto. Aplicar sobre as explotacións agrarias e gandeiras un coeficiente de tributación sobre un valor do 0,3 para situadas no solo rústico do 0,4 nas de núcleo rural. Preocúpame, vostede fixo unha boa definición dos tres tipos de solo, urbano, rústico e núcleo rural, que dixo que era daquela maneira. Eu coincido con vostede ao 100% nesa definición. Agora ben, vostedes saberán que o que é núcleo rural tributa como IBI urbana. Non existe o que vostedes están pedindo aquí. Por lo tanto, teríamos que aplicar o mesmo tipo impositivo que aplicáramos o resto de construccións. Moitas gracias, señor Vilariño, na súa primeira quenda. Señores do Partido Popular, por favor. Perdón, por unha cuestión de formas, creo que quere intervir o señor secretario, se tan amable. Sí, vamos a ver. O igual que fixen coa anterior moción que foi aprobada aquí no pleno do 31, os puntos quinto e sexto, donde se establece aquí, na parte dispositiva, que di establecer o máximo permitido de bonificación e logo aplicar un tipo de gravamen, ha de entenderse que un anticipo, unha intención da corporación ata que no expediente de tramitación da correspondente ordenanza fiscal se recolla todo isto. Entón, tal como fixe na acta anterior, pondreno nesta. E outra cousa tamén, aquí o comenzo da moción fala do Xunta de Goberno Local do 16 de novembro de 2016. Parece que hai un erro aquí. O tempo non pasa tan deprisa. Estamos... pero na moción pon 16. Pero aquí na moción pon 16. Bueno, nada máis, non? Señor... Señor Crespo, adiante, por favor. Ben, señor Vilariño, sin dúbida, se vostede, eu quero pensalo, estivera no goberno o 16 de novembro do ano pasado, é probable que non presentaran esta moción porque creo que máis que Nicolás que controla neste aspecto. Asegurolle que eu sei que vostede debería saber, por razóns personais, por lo tanto, teñen que ter máis coñecemento que a teñen outros nesa materia, que o gran problema de catastro é que en Galicia o solo do núcleo rural en Madrid non o dan entendido. Non o dan entendido, entón clasifican como un urbano puro e duro. E é como está
como urbano puro e duro. Por eso nos pedimos o 0,4 porque é o mínimo que permiten para o suelo urbano. E o 0,3 para explotacións que están en solo rústico puro e duro. Entón, nos pedimos o 0,3 para as explotacións que están fora do núcleo rural e o 0,4 porque é o mínimo, non ambos os dous, é o mínimo para nese caso. Eu sei, dígolle que vostede, ainda que lle toca defender esta moción, e así como nós tamén a presentamos desde un punto de vista técnico, pero máis político que técnico, non cabe dúbida que vostede tamén ten que defender o indefendible. Porque vostede sabe como eu que concellos como a Estrada, que por certo falaron comigo, e dese conta de que Catastro lévanos mandando cartas desde o ano 13. Cada ano unha cartiña. E nós quedamos para outro ano, quedamos para outro ano. E Rodeiro, por certo, púxolle que o metera na última quenda. Na última quenda. O que lle dixo o alcalde de Rodeiro é que o metera na última quenda. A Estrada nin lle dixo nada. Por lo tanto, meterán tamén na última quenda. Pero eu asegurolle que tal e como están as circunstancias, home, é certo que está pedido e é certo que Catastro sacou un concurso e é certo que hai unha empresa. Bueno, iso sabe que políticamente non é imposible de parar. Paraouse o catastrazo da Estrada sin ningún problema, despois xa do acordo definitivo, O sea, dese conta, mire, fíxose unha revisión catastral na Estrada. Houbo acordo definitivo, e cando chegaron os recibos á xente, que é cando se deron conta do que había pasado, porque antes non deberan haber votado contas, na época de Chito, paralizouse o proceso, e era imparalizable. Ademais, creo que vostede o viveu en primeira persoa. Por lo tanto, políticamente, non estabas ali? Bueno, pois, políticamente, eu creo que é factible, políticamente. Xa sei que técnicamente, se ustedes lle mandan isto a Catastro, van a dicir que agora xa temos contratado, non podemos. Sí que podemos. Hai unha forma. Mire, nós o que queremos é que o deixen en stand-by hasta que se acorde, hasta que o Ministerio faga caso ou non do que lle pide o Parlamento Galego por unanimidade. Porque o Parlamento pide esas cousas que nos pedimos aquí, A excepción da tasa, non a pedimos nós, pide o Parlamento, xa sei que non é para o Concello, é para o Catastro exclusivamente, pero a excepción da tasa pide o Parlamento Galego. Por certo, unha proposta do Partido Socialista, Hermida, enmendada polo PP no Parlamento Galego. Unha proposta do Partido Socialista enmendada polo PP. É aceptada a enmenda e, por lo tanto, aprobada por unanimidade. Por tanto, eu non creo que sexa tan difícil, se se quere políticamente, negociar con Catastro para que isto pare hasta a ver en que queda a cousa. Porque, senón, os gandeiros de Lalín van salir prexudicados con respecto a outros como poden ser da Estrada, que de momento ainda non se decretou e que se fará, se se fai, na última quenda. Pero a culpa foi deste goberno por querer andar demasiado disposto en temas que non controlaba. E pideulle, por favor, fágamo o antes posible. E Catastro, que quería facelo, obviamente, pois aceptou o guante e agora o problema témolo aquí. O que non se pode é predicar unha cousa e logo non ter rigor, non estudialas a fondo, e despois facer a contraria. Moito encherse a boca con axudar ao rural en cousas como isto, que realmente vai frontalmente contra os intereses do rural, pois resulta que aí sí que me escondo e aí sí que fago a voto e a culpa ao PP, eso sí, voto e a culpa ao PP, pero, oye, o goberno do PP en Madrid tomou esa determinación, pero os concellos foi os que se adscribiron voluntariamente ou non. Eu sei o Concello de Lalín, non pide voluntariamente esta regularización. E Catastro o mete de oficio porque así decidiu o decreto, eu non tiría nada que decir. O problema foi a chulería deste Concello, deste goberno, de pedilo el. Ese foi o problema. Porque eu se o meten de oficio, como va a meter a Estrada, se cadra non o meten, porque cando cambian as cousas, seguro que era factible. Por lo tanto, se queren aprobala, eu sei que queren votala en contra, pero se queren aprobala, non viría mal e creo que sería un beneficio para o rural de Lalín e para os gandeiros, porque moito predicar e pouco dar trigo. E antes de pasar a palabra ao señor Vilariño, quero agradecer ao señor Crespo Iglesias todas as iniciativas que tivo no Senado do Estado con respecto a esta moción. Señor Vilariño. Despois ten que me deixar por alusións. Sí, claro, adiante. Non, digo por alusións, deixo yo, señor Crespo Iglesias. Non, a moción presente ineu, Pero digo xo que quería falar por alusións. Despois o que acabe, non? Adiante. Con respecto ao do Senado, sí. Señor Vilariño, adiante. Gracias. Que os partidos políticos e os sindicatos non pagaban o IBI. Bueno, eu tamén aproveito para decir que é completamente falso.
Os partidos políticos e os sindicatos pagan o IBI se é da súa propiedade, vale? Isto vaya por diante. Ben, centrándonos no tema, mire, a cuestión isto é que a moción do anterior pleno e esta moción, bueno, a este goberno, pois, nin a ningún goberno nos implica nada. Que quero dicir? Nos vamos desarrollar a ordenanza, que se está desde a Consellería de Facenda traballando nela, e aí onde vamos plasmar estas cuestións. Por lo tanto, tampouco temos un problema de temporalidade, xa que daqui a lá agardemos que haxe un novo goberno no Estado, e aí, desde logo, vamos ver as reglas de xogo, non? Por lo tanto, non é un problema de gañar uns meses, porque precisamente até que aprobemos a ordenanza do IBI non se vai plasmar nada desto, e máis alá do que son as declaracións de intencións sin ningún tipo de importancia, non? Mire, eu, en todo caso, centrar, este goberno foi incluso, e que xa non fixe as estacións que antes lle contei, que agora hasta me veo a cabeza, que hasta fixemos unha rolda de prensa, a Conselleira de Facenda e eu, para anunciar o que era un proceso de regularización, para dicirlle a xente que non tiña as súas casas, os seus inmobles dados de alta, que o fixera para evitar pagar a tasa antes de que se decretara. Isto fixo este goberno, e non viron vostedes ningún goberno neste país que fixera eso. Ningún, eu digo así, abertamente. E nos informamos deso. Nos, o único que nos quedaba aquí era, desde a indefensión do goberno municipal, apostar pola transparencia e pola defensa dos veciños. E iso é, sin ningún tipo de competencias, o que desde logo fixemos. Mire vostede, o do 04 insístolle, ten que pagar, Vostedes non poden pedir un tipo impositivo distinto para o núcleo rural que para o resto, porque é o mesmo, e aquí se engloban dentro do mesmo. Por lo tanto, falamos exclusivamente dun tema agrogandeiro, pero non lle escoito falar nada de que, insisto, de que isto é unha regularización do conxunto dos inmobles deste concello. E tamén lles digo, cal é a enorme perxuicio que se lle fai aos gandeiros? Porque non se lle liquida a 4 anos, cuidado, se vostedes pensan que se lle vai liquidar eso. E con un 95% de bonificación, que é o máximo que nos permite a lei, e que este goberno o plasmará e o estudiará cando sexa esa ordenanza, porque tamén pode ter unha visión global, cuidado, Tamén este goberno, cando debata e o trate, pode ter unha visión global para actuar sobre o conxunto dos inmobles no noso concello. Por lo tanto, cando se faga a ordenanza, xa se verá como queda. Pero, repito, temos o mecanismo e a ferramenta dese 95%, que desde logo vai permitir que na práctica sexa un custe moi ínfimo para ese tipo. Pero, insisto, frente a iso, temos desde logo que loitar contra o fraude. E o fraude é a xente que non ten os seus inmobles dados de alta. E que, obviamente, é unha cuestión de xustiza, de equidade fiscal, pero tamén de que lle vai dotar, obviamente, a este Concello de máis recursos para poder facer política. Por lo tanto, eso é a cuestión. E o resto, mire, eu xa lle digo, eu non me alarmo porque se faga xogo político con este tema. Faltaría máis. Agora, sí que me alarmo que nos pidan a nós cuestións que, desde logo, dependen do goberno que vostede sustenta, do que vostede é senador, e que, permítame vostede, diríxase, porque, ademais, é que vostedes, dentro deste xogo de equilibrismo fatal, claro, é que hasta fan mención ao Ministerio de Facenda, dirixirse ao Goberno Central, etc. Por lo tanto, nós o único que padecemos son as políticas que o seu partido nos fai e que, desde logo, isto solucionouno claramente. Os concellos non teñen recursos propios. Como facemos? Pois esquilmándoos máis. E esquilmamos, desde logo, un sector tamén, se falamos do agrario. Pero isto é a vía que o seu goberno desde Madrid discurriron para que os concellos, sin vostedes, facer aportacións, e antes a compañeira de Facenda lle daba uns datos clarificadores respecto do que reciben os concellos galegos sobre os concellos do Estado, pois isto é a vía que vostedes apostan por
Bueno, cando escoito ao principio do pleno a unha concelleira de vostedes defender os recortes, eu xa me quedo pasmao, non? Ante esos posicionamentos políticos, con todo o sufrimento que eso xeneraron. Pero, bueno, isto é máis de máis, non? Como facemos? Non, pois máis sacrificios da xente. Moitas gracias, señor concelleiro. Se quere un turno de conclusións, pídolle, como lle dixen antes os meus... Conclusións. Sí, escoíteme. Dígolle, como lle dixen aos meus compañeros antes, que non abramos novos debates, por alusións pode decir o que queira, non? Non se preocupe que non é a miña especialidade esa. Señor Vilariño, vostede sabe como a min. No, claro, pero isto vou contestar o que acaba de dicir. Non, este é un turno de conclusións. Pido, como dixen aos compañeros... Presentámola nós. Que non sí, pero é conclusións. Claro. Pero despois... Claro, pero o turno despois non pode pechar o alcalde. Eu podo pechar, por eso. Claro. Eu voulle delegar, señor concelleiro, o sea que... Adiante, por favor. Vamos a ver. Se ustedes queren facer do torto dereito, é un problema de ustedes. A mí pareceme moi ben. Isto está torto. Queren facer do torto dereito? Fágano. Pero teñen tempo de arreglalo. Mire, políticamente pódense arreglar moitas cousas. E mire, o tema agrario, por moito que vostedes defendan, o problema é a metedura de pata deste goberno en pedirlo antes de tempo, que o fixeran de oficio cando acabar o plazo, que é o que fan os que son listos. E, mentres tanto, a pasa, porque pode pasar calquer cousa. Vai haber eleccións, polo tanto, resulta que o mellor o ministro pode ser outro, e cando chega o acordo do Parlamento galego se o abraza, xa cambia totalmente. Polo tanto, nosa moción metémola nese sentido. Nese sentido. E logo, por alusións, eu xa sei que o señor alcalde ten obsesión comigo, que non debía tela, Concho, porque eu non son tan maligno como para eso. E ten obsesión comigo e hasta me quere facer oposición no Senado. É que este é un mundo ao revés. O sea, os senadores do Partido Socialista que están ali na oposición ou os de Mareo tal, eses non din nada. Pero vostede desde aquí, quere preocuparse da miña actividade no Senado. Pero é porque lle votei, por eso digo que... Perfecto, pero non se dá conta de que meto penas a xadeira pidíndome explicacións. Por que lle vou dar? Claro que lle vou dar. Mire, a culpa miña, efectivamente. Eu son presidente da Comisión de Fomento. E aínda que non ten que ver nada con isto, estou na Comisión de Agricultura de vocal. E mire, por parte do meu grupo, que participei, entre outros, moitos, nos parlamentarios galegos que están en Madrid, estuveron falando con Montoro deste tema. Escoite, estuveron falando con Montoro deste tema. Eu, a de estar nesa reunión e de dar a miña opinión con respecto a esta regularización catastral. Por certo, que isto que acabo de dicir aquí, dixo ali, non pense que a mí nese aspecto sabe que non me doi en prendas reconocer o que hai que reconocer, e sí que dixen o que opinaba. Por certo, tamén dixen o que opino de que costalle a xente de Madrid entender as particularidades do noso suelo, porque había un senador que foi inspector de catastro, foi un dos grandes directivos de catastro, que é o que levaba a voz cantante no Senado, co que eu tuve unha reunión, e lle explicaba, un señor que foi un dos grandes, hasta creo que tuvo algún cargo importante en catastro do Estado. Si estamos de acordo que non ten nin idea do que é isto, é evidente. Lle explicaba eu que o problema rural noso, que era ese, eu creo que ao final contendeu, pero é que non porque non dan entendido que o suelo rústico en Galicia de outra maneira. Estou de acordo que non o dan entendido, son palabras súas que suscribo, non o dan entendido. Eu estou explicando a miña actividade xa que me dou pé, a miña actividade no Senado. Entón, eu tuve en esa reunión e con este senador, compañeiro meu, que é inspector de catastro, pois eu expliquei a raíz dunha moción que presentou, quero recordar que Esquerra Republicana de Cataluña, por este mesmo problema. Logo tuve unha outra reunión que a ministra, como presidente da Comisión do Fomento, que a ministra do Fomento, co portavoz do Partido Popular e cos outros portavoces, tanto do Congreso como do Senado, polo tema das cousas que teñen que ver con la LIN. Falamos da AP53, da transferencia da AP53 á Xunta de Galicia, o acordo plenario. A ver, non lle quero cortar, pero... Bueno, Concho, pero vamos a ver, por que vostede se preocupa da miña actividade no Senado? Porque lle votei. Cando ali ten que haber outros que se preocupen. Señor Crespo, digolle porque son votantes... non pode preocuparse da miña actividade no Senado, e logo, xa que compromiso me dica a miña actividade, eu quero explicala. A ver, señor Crespo, para rematar, digolle, como votante que estaba preocupado que fixo co seu voto, por eso lle pregunto, nada máis. Remate, se tan amable, gracias. Mire, a actividade parlamentaria nestes meses
foi prácticamente nula. Vale? Bueno, isto é evidente. Porque non houve goberno, pero non miña, de todos os parlamentarios, senadores, que foron 4 meses, digo, non? Perdón, senadores, a canto saliu aos contribuintes eses 4 meses que recoñece que non se fixo nada? Por que? Porque non haber goberno dese conta que todas as iniciativas que emanan, todas non, o 90% das iniciativas que emanan do Senado hacia o goberno e tamén do Congreso dos Diputados cara ao goberno é instar ao goberno a dirixirse ao goberno a. Bueno, gracias por la lección sobre o funcionamento dos mecanismos das institucións. Que se vostede o que quere decir é que estuven de vacacións, que non. E logo eu pídolles que reconsideren o voto desta moción, que non manifestaron unha intención de voto, pero supoño que será en contra, que o reconsideren. Moitas gracias, porque señor creo que podemos arreglar vocero. Un problema do agro. Despois, ao final, non me digan, eu voulle decir que tiña razón, e voulle demostrar. E ainda espero participar precisamente neste debate de que lle fagan caso ao acordo do Parlamento Galego. Porque é posible que lle fagan caso. Parcialmente Señor Vilariño, se tan amable un minuto en conclusións. Non ten por qué. Celia Villalobos. A cuestión, insisto, Celia Villalobos. Hasta 2017. Insisto, por tanto, temos tempo de sobra si se dan esas circunstancias. E esquecendo unha cuestión, para que vexen que este goberno sí que fixo os deberes. Nos pedimos, non nos gestionar un coral e facer que la lei, porque este proceso de regulación que ustedes aprobaron, o que fai notificar de oficio. Non ten presencial, quero dicir, que a xente lle vai chegar, non só os gandeiros, sino o resto da xente lle vai chegar a súa nova situación catastral, os datos, e se quere alegar por algún erro ou porque non este de acordo, presente un recurso ante catastro. Eso sí que é indefensión. Nos, o que solicitamos e chegamos a ese acordo é que haxa, que se imos facer posible, atención presencial a esas notificacións, cosa que nos parece moi importante para que os vecinos non teñan indefensión que no resto do Estado van ter. Moitas gracias, señor concelleiro. Procedemos á votación da moción. Claro. O problema parece ser que é o punto onde decimos anular o acordo da Xunta de Goberno. Se ese é un problema, revisamos ese punto e deixos outros que son os do Parlamento Galego, nin máis nin menos. O sexto non é aplicable, polo tipo de chan que é, cuidado. O sexto, aí non me acordo, quero dicir, vamos a aprobar un 04, cando nos non temos decidido que tipo de imposición vamos a aprobar. Non, pero estamos falando para as prerrogativas máis, é que o mínimo. Intervención di que non se pode. No, Paco. Está dicindo, perdón, está claro. Veña, Secretaría de Intervención están dicindo que non é posible isto, non? Entón, pois, non, o que di, señor Crespo, o que di o Partido Popular.
No, que non entro máis debates. Digo que os técnicos da casa que din que non é posible que vostede diga, vale. Se vostede demostra... Perdón, no, señor Vilariño. Bueno, procedemos á votación. Eu estou de acordo. Pois, entón, se o concelleiro que defendeu a moción non ten problema, entendo que o resto do goberno non ten. A ver, vamos a pechar este debate. Mira que non quería intervir. Entendo que o que ofrece o goberno ao partido da oposición é que se o acordo é a literalidade do acordo aprobado por consenso no Parlamento Galego, nós non temos problema. Decimos eso, non? E se esta moción, tal como a presentaron e redactaron, este goberno vai votar en contra. Pero se non, se se reflicte a literalidade do que di o acordo consensuado no Parlamento Galego, sin problema. Isto é. Pois entón... No. Simplemente para dar, vemos o acordo que ten o Parlamento Galego e o trasladamos de novo. Entón, vale? Pero o sexto, vamos a ver como queda, porque o sexto... O sexto está fora. Nin o primeiro nin o sexto están fora. A ver, o que se vai... Permítanme a mí. Voy a decir, se me permite. Vaise votar exactamente o texto consensuado no Parlamento Galego a este respecto. Bueno, pero que debemos trasladar, non? Ou tamén podemos, perdón, fagolles unha proposta, se o teñen a ben, retiramos esta moción en este momento e no seguinte pleno vemos o texto literal do Parlamento Galego e aprobámoslo por consenso. Eu creo que é razonable, non? Nos termos que estamos falando. Pois entón, consideramos... Vale, pois é o que estou dicindo. Pois entón, entendo que a retiramos, non? E falo en plural, ademais. Ven ao próximo pleno, de acordo. Moitas gracias. Entón, polo sexto. Retírase a moción. Seguinte punto. Punto 14. Moción do Partido Popular sobre as axudas da Deputación Provincial ás cooperativas de gandeiras do norte da provincia. Non sei quen a defende. Adiante. Bos días a todos. Bueno, como é sabido, desde a Diputación traballase no eido do sector das cooperativas desde varios puntos. Un deles é a finca de Mouriscade, a toda a operativa que se fai, tanto en Silaos como en Xenética. E despois hai outra parte que é a das achegas ás cooperativas, non? Subvencións que neste ano, agora, aquí houve unha xogada e ao final si vai haber unha cantidade de cartos, ao principio non había, non? Houve aí un cambio de modificación no orzamento de partidas que ao principio estaban destinadas 400.000 euros para o fomento de asociacionismo e cooperativismo. De repente, esa partida desaparece, cale a sorpresa que aparece noutra partida, non? Entendemos que a situación do agro é complexa, creo que aquí debíamos ir todos da mão, en esta Diputación, de que agora son 200.000, pero se poden ser 400, mellor que 200. Non está para menos, non? As cooperativas necesítano para seguir modernizándose, para seguir traballando no seu eido, non? Eu estaría, creo que podemos ir todos da mão, repito, a Diputación a que siga nesa liña de traballo, como así queda refletido no tema de Mouriscade, que sí están a facelo,
que as achegas a nivel subvención se sigan mantendo ou se incrementen. Por a miña parte, nesta primeira parte. Moitas gracias, señor concelleiro. Señor Armida. Bueno, as axudas van ser publicadas na Diputación no plazo de días. Vos dou a oportunidade de retirar a moción, se queredes. En canto ao resto, nos últimos 10 anos a Diputación só quitou no ano 2009 270.000 euros de axudas ás cooperativas, no 2010 200.000 euros, que se retrasaron a principios de 2011 o pago coincidindo con o ano electoral. E hasta 2014 non volveu a haber axudas ás cooperativas. Está dotada no capítulo, as axudas que vai haber este ano, o orzamento está dotado no capítulo de emprego e promoción económica. E van a salir publicadas no plazo de 10 días, máis ou menos. Algo máis? A ver, estamos de acordo que sí, que van sair. Que sabemos que van sair, pero van sair a raíz de que nos presentamos unha moción na Diputación, saen a raíz de que nos presentamos unha moción na Diputación, a raíz de que mantemos reunións... Señor concelleiro, está dalle dando a risa. Reunións cos sindicatos. E voulle dicir, no 14 foron 900.000 euros, 900.000 euros os adicados ás cooperativas. No 14. Hai 600.000 por unha banda e 300.000 para instalacións de granxas e cooperativas. Estes son así os números. 900.000. Eu estou de acordo con vostede en que van a sair, sí, pero xa lle digo, a través da xogada que foi, porque se modificou a partida, en primeiro lugar estaba a partida de cartos nun lado e despois vai a outro. Partida económica, estou falando. Vostede dá risa. Home, pois a mí parece ben que lle dé a risa. Xa lle deu a vostede. Pero o que podemos facer é que, xa que van a sair, instamos a Diputación a que saian ano tras ano e corrixan ese efecto que vostede decía e a que incrementen a partida. Ou vostede non está cos gandeiros. Pero iso temolo seguro, e non foi as axudas, non son a consecuencia da moción, porque eu conozco estas axudas lá en mesa. Perdón. No. A que lle toca. Consumiu 2 turnos o señor concelleiro. Si non, eu salí... Eu doulle como, por así decirlo, un minuto. Este tema, señor Hermida, eu coñezo perfectamente, porque sabe unha cousa, estas axudas, con toda a modestia, parinas eu, vale? De acordo cas cooperativas da comarca do Deza. Estas axudas foron paridas por min, como diputado, naquel momento que era de Agricultura, na primeira mandato que estuve. E, polo tanto, daquelas veñense considerando como algo habitual. No ano 2015, déronse as cofradías e as cooperativas gandeiras non se lle deron. E logo resulta que vostede ainda me acusa a min nos medios de comunicación de estar dormindo nos plenos da Diputación porque se había aprobado o acordo. Mire, eu lle digo, o acordo que se aprobou é algo tan peregrino como que como eu me vou enterar dunha partida de 400.000 euros? É dicir, fa unha modificación de crédito no pleno pasado e fa unha modificación de crédito que dice... Señor Crespo, é un turno extraordinario, eu pidolle que remate, por favor. Sí, dice, mire, 400.000 euros, o epígrafe que dice a familias e institucións sin fins de lucro, convenios, formación e emprego, 400.000 euros. Mire, familias e institucións sin fin de lucro, as cooperativas teñen fin de lucro ou non, señor Hermida? O sea, aprobaron unha partida que por van ter que modificar. O sea, aprobaron 400.000 euros. Como vou ver que iso é para cooperativas? E mira unha cousa, sabe unha cousa? Que lle deron o 50% menos do que dábamos nós. Era a época de crisis é moito superior agora a que era. Mire, agora realmente o gandeiro si está en crisis máis que hai 4 anos. Hai 4 anos dábamos axudas de 300.000 euros e agora recortan o 50%. Iso sí, para o compost hai 1,5 millón de euros. Eu combino ya ter este debate na Deputación de Pontevedra, que creo que é máis acaído que aquí... Nos que pedimos aquí instar... Señor Crespo, nos termos nos que vostede falando, eu creo que é máis acaído este debate na Deputación de Pontevedra. Digo yo con todo o respeto. Señor Armida, non sei se quere rematar con alguna cuestión. Ou procedemos a votar. Está dicindo que ano tras ano houve axudas da Deputación
cando del 2010 ao 2014 non houve sido Pero se Suparino é o que me vai dicir vostede a min? Moi ben. Vai-me explicar vostede a min como foi, por favor. Dixo-lle Poto Caldeiro, sácate de aí que me ensucias. Pero eu sei, como Iso parino eu, sei eu mellor que a vostede como está. No ano 15 non houbo, no ano 14 houbo, no ano 14 houbo. Pero no 12 e no 13 non? Sí, pero no 14, pero no 14 Señor duplicamos. Armida e señor Crespo, cuestións aparte de tipos sobre procesos reproductivos aos que fai alusión, procedemos á votación. Votos a favor da iniciativa do Partido Popular? 10. Votos en contra, Grupo de Goberno? Votar isto en contra, manda carallo. Nova votación, votos a favor Partido Popular, votos en contra Grupo de Goberno, que é encima da moción. Seguinte punto, por favor. Do Partido Popular sobre a inclusión dos núcleos nos procesos de concentración temporal. Ben, seguindo ca inoperancia deste grupo de goberno, decirlles que se aprobou a metaga hai precisamente no mes de maio foi publicada, aprobouse no mes de xullo e no mes de agosto, perdón, foi publicada no DOGA. Desde aquelas está en vigor e 6 meses despois, a pesar de ter 13 parroquias abertas en canal ca concentración parcelaria en Lalín, resulta que este grupo de goberno que se dedica a esas mocións tan interesantes e tan fundamentadas como as que debatimos hoxe aquí, non se dou conta de que as parroquias que están en concentración por culpa da lei do solo non se podían concentrar os núcleos e agora si se poden concentrar. Esperamos 6 meses. A verdade é que esperamos 6 meses a ver se vostedes facen algo. E decidimos actuar nós e por iso trouxemos unha moción ao pleno pasado que foi aprobada e que esperemos que valga para algo e logo nós fomos falar ás parroquias deste proceso como funcionaba o tema de poder incluir os núcleos rurais dentro do proceso de concentración, agora que a nova lei a metaga o permite. A acollida foi razonablemente boa, polo que nós solicitamos nesta moción que unha vez que os veciños estén asesorados, xa sei que o grupo de goberno pideu asesoramento da Consellería e tamén xa sei que llo vai dar. Entonces, en canto que a Consellería lle dé o asesoramento pertinente, cos veciños que así o soliciten, logo que o Concello se comprometa a pedir esas melloras para poder incluir os núcleos, donde a maioría dos veciños estén de acordo. Obviamente, se non tería difícil a actuación. O Concello pode pedilo igual, pero creo que sería un tanto temerario, onde a maioría dos veciños o queiran que se poidan solicitar eses núcleos rurais para concentrarse. Irían á parte, non influiría para nada no proceso que está aberto hasta agora, tería a ventaxa de que os camiños que chegan do suelo rústico común, cando chegan ao suelo urbano, non sufrirían eses embudos que ahora mesmo está a ocurrir, e sobre todo que a concentración metería nas aldeas de Lalín, desas parroquias, unhas melloras importantes con cargo exclusivamente aos orzamentos da Xunta, sin que o Concello de Lalín puxera €1. Moito predicar dende o grupo de goberno de que están moi preocupados polo rural. O que está moi preocupado é facer esa foto. Facer esa foto cando vai unha desbrozadora, das veces que a mandábamos nós, cantas veces, creo que as fotos están aí para ver as que podemos haber feito. Cando cambias unha pedra dun balado, eso está moi ben. Eso das fotos dáselle moi ben. Pero as cousas de comer, resulta que ese xa non se lle dan. O tema do catastro, por decisión de ustedes, solicitan que se faga antes de que acabe o plazo. E agora o tema da concentración, resulta que, mire, se non hai novedade, Vilatuxe xa lle pasou o plazo, porque xa está no último proceso. Pero as outras 12 parroquias poden pedilo. No Corpiño, que é a que máis urxe, no Corpiño, se non hai novedade, debería aprobarse probablemente no ano deste ano, no brau deste ano. Hacia finales de brau, poida que este lista fora ben, están mesmo facendo a fase de acordo, é posible que sexa, polo que me dixeron, a finales de brau. Por tanto, no Corpiño urxe máis que nas outras. Nas outras non, por exemplo, Cercio, que é a que vai última, aí non urxe tanto porque aí hai tempo sobrado para pedilo, pero canto antes se pida mellor. Por lo tanto, nós o que pedimos nesta moción é que, unha vez que os veciños estén asesorados e tomen a decisión, que este Concello faga
digamos, de vehículo para pedir a Xunta de Galicia, que é como dice a propia lei, para pedirlo é para que se poida meter o antes posible. Xa digo, urxe o Corpiño, urxen menos os outros, pero canto antes se meta, antes solicite perdón, antes se vai facer. Moi ben. Señor concelleiro. Esa é a idea, o plan de traballo que temos o equipo de goberno, de tan pronto teñan o asesoramento, os núcleos, non sei se van decidir por parroquias ou por núcleos independientes. O núcleo, porque agora mesmo hai cousas que os propietarios non saben. Unha vez que metan o núcleo en proceso de concentración, se teñen a necesidade de hipotecar a vivienda, non van a poder hasta que termine o proceso. A ver, por favor. Pero teñen que tirar esa formación de técnicos da Consellería. Non sei se quere decir algo. Vamos a ver, o que quere decir o concelleiro que nos dirixímonos directamente, como saben, a Xunta de Galicia varias veces, é un tema nas que se creou unha mini comisión a este respecto para traballar, todos os núcleos nos que falamos non teñen as cuestións claras. Eu falei con Miguel Dubois, como saben, falei co vicepresidente da Xunta sobre este tema tamén. Simplemente queremos que veñan técnicos, é a terceira vez que o pido, por certo, de xeito apartidario, que se reúnan cos veciños, que lles expliquen os pros e os contras, porque non digo por culpa de vostedes de cando estiveron ou cando estiven eu tal, eu creo que hai un nivel de desinformación, uns queren facer unhas cousas e outras. Preocúpame que isto poida causar problemas entre veciños, cuestións bastante típicas no rural con este tipo de cuestións que afectan a marcos, saben perfectamente do que lles falo. E, polo tanto, eu vou insistir, e se vostedes queren colaborar en isto, porque teñen bastante man tamén en este tema, que manden técnicos de xeito partidario a dar explicacións aos veciños. Eu o que pido, porque creo que é o máis responsable que podemos facer, agradecerlles tamén que aceptasen ter unha mini comisión para falar deste tema, porque creo que ten que ser un tema absolutamente apartidario, non? Creo que o estamos demostrando todos aquí, non? Entón, pois, se están vostedes de acordo, eu creo que en isto temos que ir da man unha vez máis, non? E non intentar facer, como sempre decimos, política con minúscula, pero na súa man está, non? E que eu creo que, vamos a ver, eu creo que habería que retirala, non? Isto é o que me din a miña conciencia ou votar en contra. Non sei se o señor Vilariño creo que quere dicir algo agora. Pero que non é, eu creo que non son os veciños os que, a ver, es que se me entenda ben. No, pero digo que eu creo que os veciños están moi desorientados con este tema, e vostede tamén o sabe, non? Porque eu sei das súas, o que lle din os veciños tamén esas charlas, polo tanto, primeiro, que veñan vamos a votar en contra polo seguinte: primeiro, cando veñan os técnicos, expliquen todo, entramos a outro escenario, por iso vamos a votar en contra, non? Simplemente por eso, porque non estemos, vale? Señor Crespo, eu insisto que pedín, perdón, señor Vilariño, insisto que pedín varias veces que veñan técnicos da Xunta, e que nós non estamos metendo política en este tema, vale? Preocúpanos moi moito, por eso estamos traballando conxuntamente, o que lle quero decir. Perdón, aquí. Claro, eso é. A Xunta de Galicia, eso é. A Xunta de Galicia, a día de hoxe, nin mandou técnicos, nin informou, nada máis, é así. Ben, procedemos pois a votación. Señor Vilariño, por favor. Procedemos a votación, votos a favor da moción do Grupo Popular,
Grupo Popular, votos en contra, Grupo de Goberno. Temos que repetir, votos a favor, Grupo Popular, e se non hai ningún arrepentido, votos en contra, Grupo de Goberno. Queda rexeitada a moción, seguinte punto. Punto número 16. Moción do Partido Popular para completar o acondicionamento e a mellora da actividade vial do tramo Cristimil da Estrada Provincial 2004. Moi ben, teñen a palabra? Perdón. Cristimil Prado, sí. Sí. Bueno, bos días a todos. Esta moción é para intentar acabar un tramo que falta entre Prado e Cristimil. No 2010, solicitouse a institución por parte da Diputación dunha bella ponte que había ali con bastantes curvas peligrosas sobre o río Beiro. No 2011 a Diputación procedeu á construción desa ponte, ou á sustitución, co cual mellorou bastante a circulación e incluso a peligrosidade da curva esa, do puente ese. No 2012 acometeuse a obra de mellora de encheamento de plataforma desde o lugar de Gondufe hasta a granxa de Liñares, unha granxa de galiñas que hai ali. Os veciños cederon os terreos e a Diputación procedeu á execución da obra con cargo aos plás da propia Diputación. No 2014 completouse un tramo, solicitouse aos veciños que facilitaran os terreos. Casi todos os veciños participaron o que é na cesión deses terrenos gratuitamente e acometeuse a obra desde a Nacional 525, desde o Alto da Pena, pasando polo Pazo de Liñares hasta precisamente a finca onde está a granxa. Intentouse negociar co propietario para que cedera os terreos, en principio sempre houve oposición por parte do mismo, e constame que por parte de Diputación incluso se fixo o levantamento topográfico desa parcela propietaria das granxas. É un tramo de 350 metros e o que solicitamos a Diputación é que se proceda a que expropien os terrenos canto antes, dado que o levantamento topográfico é o sendeiro polo que vai discorrer esa plataforma, que os expropien canto antes para cometer dita obra. E así mesmo tamén que se redacte o proxecto de forma simultánea para que a Diputación poida proceder ao acondicionamento da mesma. É unha demanda que os veciños desa zona están necesitando. Esa carretera, a verdade é que nese tramo que queda de 350 metros, hai unha curva bastante peligrosa que xa ten habido accidentes, e o que solicitamos é que a Diputación canto antes proceda a executar ese tramo. Sí, señor Medela. Ola, bos días a todos. Pois nós non vemos necesario instar a Deputación a expropiar ningún terreo, xa que entendemos que o ancho da vía provincial EP 6004, entre Prado e Cristimil, ten o suficiente circulación, a suficiente ancho de circulación, dito que a medida é de 7 metros, cando, por exemplo, os tractores necesitan 2,70, son ancho de 2,70, unha picadora de 3 metros, un camión de 2,60, incluso os guardarraíz que teñen a vía están a 50 centímetros da súa vía. En cambio, si vamos a instar a Diputación a facer unhas beiras rúas e unhas beiras vías en Barcia dende a salida do campo de fútbol de rugby e a igrexa hasta a igrexa, que aí os veciños sí que teñen o seu perigo porque teñen que ir pola vía rúa.
Xa ali estuvemos co deputado con o Xío, xa estuvemos vendo esa carretera. Lóxicamente, nós entendemos que a carretera que vai de Prado a Vilatuxe pois non fai falta máis ancheamento porque ten o suficiente ancheamento. Sí que vamos en cambio, dicimoslle ao Partido Popular pois que faga así mesmo, presenta a próxima moción así pedindo o ancheamento da vía da PO 203 que vai de Vilatuxe a Cruz da Grada. Unha vía que leva a Asociación de Veciños de Vilatuxe pedindo fai moitos anos xa. Algo máis? Señor Rodríguez. Bueno, a verdade é que agora os paxaros volvense ás escopetas. Ou seja, estamos falando da mellora dun tramo de 350 metros nunha curva precisamente que ten habido moitos accidentes. O tramo que está feito está cortado en un tramo. Cortado non está sin pintar. Non, me refiero que a plataforma é distinta do tramo que solicitamos, que se enche como mínimo 1 metro menos. Ali, esa curva que vostede di ten 8 metros de ancho, cando a carretera que vai á Cruz da Grave ten 5,50. Non considera peligrosa esa curva? Home, eu considero máis peligrosa unha carretera que ten 5,50 de ancho que unha que ten 8 metros de ancho. Estamos mesturando un poquinho papas con berzas. Usted está se referindo a unha carretera que é da Xunta, que no seu día presenta unha moción, ou presentaremosla nós. Non entre en debate. Continúe, señor Rodríguez. Ou presentaremosla nós, se non a presentan ustedes, e nós apoiaremosla. Pero o que está claro é que nese tramo entre Prado e Cristimil, aí hai un tramo que está sin anchear. Pareceme ben, supoño que os veciños desa zona que lle agradecerán que xestionara de algún xeito esa seguridade vial entre o campo de Rubi de Barcia e máis a iglesia de Barcia, pero, home, eu creo que debe de reconsiderar a postura e creo que deberían meter ese tramo no mesmo proxecto. Señor Paxaro, non sei se lle quere dicir algo a escopeta. Sí, eu digo, mire, voulle enseñar unha foto, é dese tramo. Ve a vía e ve un arcén, un coche aparcado, unha circulación, ten 7 metros de ancho. Un arcén que está un coche certamente aparcado sin problema. Pero estamos falando donde está xa ampliado a carretera. Claro, é que non hai máis donde ampliar. Non, é xusto desde onde parou o acondicionamento desde a granxa a outra granxa que teñen abaixo. Son 350 metros. Con unha curva encima, o sea... Nós estuvemos por aí e non vemos tal... Pois, eu brindome a enseñarlla. Xa coñecemos, nos andamoslle bastante polo rural. Bueno, procedemos á votación desta moción do Partido Popular. Votos a favor da moción do Partido Popular. 10, votos en contra, Grupo de Goberno. Nova votación, votos a favor, Grupo Popular. Votos en contra, Grupo de Goberno. Queda desestimada. Seguinte punto, por favor. Hai unha moción por vía de urxencia, señor Vilariño, non sei se que... Sí. Micro. Utilice o micro, se é tan amable, sí. Sí, eu xa estaba desconectado. Entón, nada, dunha moción que metimos por urxencia porque o día das comisións o luns tivemos a reunión con varios carteiros e carteiras que nos amosaron desde logo unha situación na que nos coincidimos co que ali nos expresaron e que desde logo entendemos que é un problema importante que se dá tanto en termos laborais pero tamén en termos de calidade de servizo para os nosos veciños, non? Por tanto, se lles entregou fai tempo, non? Digo, tempo no pleno de hoxe, evidentemente, digo, supoño que a mirarían, en todo caso, como agardo que apoyen, non vou dilatarme moito no tempo, pero, unha cuestión, este é un debate que volvemos a min, cando antes coitaba certas afirmacións, semellame o mesmo, non? Quero dicir, aquí se fan plantexamentos en termos... Eu creo que primeiro hai que votar a urxencia da moción. Sí, pero xa explico a urxencia. É igual, vale. Non, digo, por unha cuestión formal. Votos a favor da urxencia desta moción?
Unanimidade. Continúe, señor Vilariño, se lle parece. Sí, unanimidade, sí. Vote. Entón, bueno, pois nada, vou máis rápido, entón, se hai unanimidade. Entón, nada, a cuestión é que o que falábamos antes, non? Que eu creo que a xente, cando fai os seus esquemas de rentabilidade empresarial, como funciona casi agora Correos, pois pensa que é o mesmo actuar en certas zonas que nunhas zonas que noutras, e desde logo no seu rural, un rural vivo, con moitísima carga de traballo que iso implica, non? Tanto a nivel de traballo como a nivel de residencia, e polo tanto, bueno, estos recortes que nos trasladaron, que se anunciaron, que denunciaron por parte dos traballadores, pois incluso coa supresión do que son prazas de reparto, do que evidentemente xa se ven incluso arrastrando desde tempo, non incluso no propio casco urbano, como non é cando se producen asuntos propios, cando baixas laborais, vacacións, etcétera, que non se cubren desde logo esas prazas, quero dicir, iso vai, obviamente, a carga do traballador de turno, vai o lombo, faltaría máis, co que iso implica, pero tamén no deterioro do propio servizo. E nos entendemos que o servicio para o noso concello, para os nosos veciños, é moi importante que iso se entregue desde logo incluso pola urxencia e importancia desas transmisións en correos e que, polo tanto, nada, con esta moción queremos amosar que este goberno e esta corporación, se é que é unánime, pois non só a solidaridade, sino un apoio para que, desde logo, se replantexen estas medidas que entendemos que non responden, desde logo, en ningún momento a medidas de millora do servicio de optimización, senón que todo o contrario, non? E que, bueno, cando falan de millora de eficiencia organizativa, pois xa sabemos que é un argumento totalmente esperpéntico, non? O que queren dicir, desde logo, son recortes e peor servizo para os cidadáns. E que, polo tanto, estes traballadores non se vexan con máis carga de traballo e que, insisto, non nos vexamos no noso Concello con un peor servizo. E no apartado resolutivo, que en todo caso é importante, pois nada, dirixinos para revocar a supresión de calquer praza de reparto de carteiro rural ou tamén o que son as amortizacións de prazas, non? O que a mellora do servizo, en definitiva, o que vostedes teñen aí, que entendemos que un concello con tanta dispersión como o noso, pois é moi importante que isto non siga mermando esta calidade de servizo que desde logo ten. Non sei se queren decir algo respecto a esta moción. Nada, con respecto á moción, decir que nos vamos a apoiar. A de urxencia é motivada porque son resolves neste mes, non? A urxencia que nos traballamos moitísimo, e entón entendíamos que neste pleno podía ir tamén. E por que non, ademais? Aquí o único tema é que podemos haber feito en conxunto. Se nos la houbera trasladado, houberámosla feito en conxunto e xa estaba. Vamos a apoiar, non ten máis, pero é ese tema de decirlle que tuveron a reunión o luns saliu da reunión, pudo haberlo trasladado, hubiéramos firmado todos. Bueno, pero xa sei, non hai polémica, xa sei. Digo, os traballadores de Correos dirixíronse a min directamente con isto, pero si ten vostede razón, de acordo? Procedemos á votación, se lle parece. Votos a favor desta moción, unanimidade. Pasamos, agradezcolle que a voten a favor tamén. Pasamos ao punto seguinte. Rogos e preguntas. Se tan amable, empecen polos rogos. Sí, perdón. En relación co informe que tiña solicitado o Partido Popular, dixeronme antes que non, para o próximo pleno, claro. Non, vámoslo facer agora. Se lle parece... Xa eu. Bueno, que queredes facer? Bueno, vale, de acordo, non temos problema. Pois pasamos a rogos, entón. Bueno, pois, vou, se me permite, alcalde, como acordamos ao principio, de aclarar o tema de Castro, non? Bueno, este foi un tema que creou, sinceramente, un malestar sin ninguna necesidade. Non había ninguna necesidade desta situación. Entonces creou incluso así un malestar entre os veciños, porque se viron comparados con que unha zona catastrófica, que en realidad non é así. Señor alcalde, mire unha cousa, eu conozo perfectamente a parroquia de Castro porque nacín alí.
Eu fixen e vin como estaba a parroquia de Castro, sei como está hoxe, podo nombrarlle camiño por camiño e sei perfectamente como está. Vostede veu ali e teña, vou dicir algo, cando, aunque eu non estea nas reunións, eu cando está na miña zona. O espía? Non. Isto facémolo moito cando sei estaba no PP. incluso a roupa que traía vestida. Fíjase vostedes, se me enteran. O espía? Non, se me enteran, se me enteran orquiño. Vamos a ver. Usted dixo que eu estaba cabreado. Sí, tiña razón. Estaba cabreado porque se usted chegou a unha parroquia onde dice que estaba prácticamente como Vietnam, zona catastrófica. Non tuvemos hasta agora guerra con nadie. Vietnam tuvo guerra con Estados Unidos. Hai todo tipo de opinións a ese respecto na súa Sí, parroquia. vale. Bueno, Ben, cada un opinará a súa. Entonces, aquí hai unha situación. Vostedes dixeron que non fixéramos nada, que non timos. Eu aquí traolle a parroquia de Castro. E voulle dicir as pistas que nos timos asfaltadas nesta parroquia. A ver, mire, eu quero ser o máis permisivo. Perdone, disculpe un segundo. Vou dicir, eu vou ser o máis permisivo posible con esta cuestión, como lle dixen ao principio e tal. Estamos en robos e preguntas. Digamos que a elasticidade ten un certo límite. É dicir, eu dou unha intervención se quere de 2 minutos e con moito gusto escoito e diga o que queira con moito gusto. Pero chégame 2 minutos. Adiante. Mire, eu aquí trago os camiños. As pistas faltan. 1, 2, 3. Está incluída a que se asfaltou a semana antes das eleccións? 5. Digo, por tela na documentación. 6. Sabe cantos kilómetros nos timos asfaltados o que é a parroquia de Castro, asfaltados na parroquia de Castro? 11 kilómetros e 400 metros. 11 kilómetros e 400 metros. Nos metros incluye hacia abaixo os buracos tamén, digo. Non, mire, non entre, se me dá 2 minutos e me quita minuto e medio, podo falar só medio minuto. Claro, este é a cousa. Se me dá 2 minutos e me quita minuto e medio. Mire, todas as parroquias non son todas iguales, pero as parroquias cada un. Mire, en Castro, na parroquia de Castro, hai 11 granxas de porcos, 6 granxas de polos, 13 granxas de vacas. Entonces, automáticamente, pasan por esas pistas, non pasan coches, como ve usted en coche, non. Pasan todo tipo de vehículos pesados. Mercedes incluídos. Mercedes incluídos, incluído o meu, que podo pasear con meu Mercedes todas as pistas. Por lo tanto, hai unha situación que eu non estou para nada en contra, nin estou para nada enfadado, que usted poida facer na parroquia de Castro, que xa digo, cando estuvemos nós, fixemos o que podemos, agora toca a ustedes. Entonces, fagan todo o que poidan, estas pistas teñen o seu mantenimento, non é facer hoxe unha pista e que dure 6 ou 7 anos, iso non é verdad, polas circunstancias e polo tránsito que ten, e usted, se ben viu a situación, non é catastrófico como usted o contou. Porque aquí o demostro. E cando queira, mire, porque eu sei que non tuvo tempo de ver todo. Porque sei a que hora chegou e a que hora marchou. Entón, hai unha situación... Sí. Entón, é unha situación... Eu ofrezco-me. Aí con ustedes e miralas todas. Bueno, pois vou contigo encantado, pero digo que falas en termos... Parece que está en Castro de Cabras a Gestapo, Digo que parece que está en Castro de Cabras a Gestapo ali, mirando quen entra, quen sale, a que hora, como vai vestido. Isto dá un pouco de medo, pero bueno, non pasa nada. No, para que as palabras son túas, non son mías. No, para que vexa que a xente, a min, a parroquia de Castro e a parroquia de Maceira, non está en contra do seu concelleiro. Este veo a Castro... Pero pareceu o look adecuado, xa que non fala de roupa, non? Sí, viña ben vestido, incluso de zapato negro. E non tería mancha de terra, Para que vexa. Señor Malo de Castro, cambio os seus informantes porque era zapato azul de cordón No. Págame caso. Bueno, a ver. Bueno, pues entonces hai unha situación. Hai unha situación que deso non vamos a entrar. Entonces, hai unha situación, eu que lle pido, que cando veña a Castro, que faga o que poida, como fixemos todos, que será agradecido. No, de momento xa facendo, de momento viñeron cas palas, cunhas palas facer unhas conetas e xa non están, hoxe xa marcharon. Volverán despois,
Volverán. Pero hoxe xa non están. Viñeron 3 días. Ese é o plan estratégico que usted ten para cá, pero de 3 días. Despois xa miraremos. Venga, rematamos. Sí, remato, sí. Deberon ser os 3 días máis gloriosos de Castro nos últimos anos. Isto dirá o tempo o que ustedes están facendo. O que fixemos nos aí queda, e ustedes quedalles, como agora, están no goberno, facer o mantenimento do que nos fixemos. E se ustedes teñen a ben facer algo máis ou algunha pista aglomerada, encantadísimo de facelo. Mira, para rematar xa esta mini polémica, a pesar de un comentario que fixo vostede antes, que non lle vou ter a mal, porque sei por onde vai, eu condeno enérxicamente as pintadas que lle puxeron enérxicamente, pero nin o dubide un segundo. Porque iso pareceme lamentable, rastreiro, noxento, eso non se pode permitir. E digo yo, con a man no corazón. Outra cosa que pode haber un momento da crítica política excesiva, que iso asumo, é así. Eu a vostede o considero unha boa persoa, tamén quero lle decir claramente que considero boa persoa. Este día tivemos tensión entre os dous. Sí, bueno, sí. Tivemos... Eu sei tamén, pero a diferencia entre o máis eu, que eu se o miro de frente e lle digo algo, non espero a que dé a volta. Non quero seguir con isto. Se o miro de frente... Sabe o que dixo outro día nas comisións informativas en esta sala? Un pouco grave, pero bueno... É que por Dios, vamos a ver. Vamos a ver. Déixeme que ahora estou coa palabra. Non vou a seguir por ese camiño, decirlle, comunicarlle que esta mesma tarde ímonos reunir concelleiros de urbanismo, de obras, do rural e máis eu co alcalde e os vogais de Castro de Cabras para precisamente empezar a diseñar un plan para esa parroquia. E supoño que a vostede isto non lle parece mal, non? No, todo o contrario. Por eso digo, farémolo esta tarde. Vostede verá que vamos a intentar facer o mellor pola súa parroquia, como seguramente vostede intentouno, que o mellor os resultados son discutibles, vostede cree que son vos, nós creemos que non, isto é o debate político, non pasa nada, nós imos intentar facer un bo traballo en Castro de Cabras, de acordo? Eu creo que fin do tema, non? Moitas gracias. De acordo, pero para terminar, para decirle unha cousa, que vostede considera ben boa persona, bueno, eu sei tamén, pero hai unha cousa, que cando eu falo con vostede de frente, non espero a que vostede media volta para clavalo pola espalda. Iso eu non o fago. Non sei usted a súa conciencia. Teño unha pregunta. Sabe que non é meu, pero bueno, non vou seguir polemizando con vostede. Vamos a ver, unha pregunta. Un rogo. Non, unha pregunta agora. As preguntas non tocan agora, tocan os rogos. Se a quere facer despois, pareceme ben. Seguinte rogo, se son tan amables. Bueno, déixeme que dirixa o debate, se tan amable. Pídolles... Non, señor Crespo Igles, a ver, non teño moitas ganas, xa eu demostrei hoxe de tirar flores absurdos que cansan a xente. Por favor, fagan os rogos e despois fagan as preguntas se son tan amables. Son rogos e preguntas, non son conferencias na ONU. Rogos e preguntas. O rogo que eu fago deixe de facer dicirei non eu non vostede. Prégolle que deixe de sementar cizaña en todas aquelas reunións que celebra no rural e nas que semella que se dedica máis a cizañar contra a oposición que a solucionar os problemas que ali teñen. Prégolle tamén que non actúe tan mala fe como no caso de meu irmão Antonio Crespo, deixando caer que vostede, dunha maneira totalmente inxuriosa, sabía por que cesara no seu cargo, para tentar sementar dúbidas de que pudera existir algunha irregularidade, cando, como se puido comprobar, era, como dixo a conselleira, para chegalo a outro posto que estuvera máis cerca da xente. De feito, nesta semana, como vostede sabe ou debería saber, pois tomou posesión da xefatura territorial o que antes era un delegado provincial. Porque se vostede empeza a falar de familia... Moitas gracias. Se vostede empeza a falar de familia, vai ter cumplida a resposta. Non lle digo como unha amenaza, non lle digo como unha amenaza, sí, pero vostede sepa que toda a miña familia estuvo imbricada ca de vostede, imbricada hasta que vostede nin sospeita. Toda, miña irmá, meu irmão e eu, os tres, hasta o tuétano, máis que estaba vostede. Por lo tanto, respete a familia, métase comigo que queira, pero a miña familia respete. A ver, prégolle... Non,
isto son alusións bastante graves. Eu, se fixen algún comentario con unha persoa que ten un cargo público na Xunta de Galicia. Nada máis. Que teño que dicir isto. E eu respeto a familia de todo o mundo, como me gusta que respeten a meu pai, meus tíos, etcétera, etcétera. Creo que xa houve suficiente polémica con eso. Eu sei que intenta algún xeito provocarme con isto. Non teño ningún tipo de problema, non vou entrar en provocacións. Dicirlle que se eu me dirixo a alguén é un cargo público da Xunta de Galicia. A súa irmá, por exemplo, non é un cargo público da Xunta de Galicia, todo o meu respeto. E non teño nada máis que dicir a ese respecto. Vale. E deixémolo así. No, pero se vostede sabe porque o cesaron, dígamo, digo aquí públicamente, eu reto que o diga públicamente, e non que insinúe como aquén que fixe unha atrapallada que por o cesaron. O problema é eso, señor alcalde, o problema é eso. O problema é eso. O problema é que vostede, eu sei por que o cesaron, pero nunca direi o porqué. Oiga, pero vostede por que está sementado? Por que pode ser tan mezquino nese tema? Porque eu sei por que o cesaron, pero nunca o direi. Como que vostede que vai saber, home, vostede que vai saber. Xa sei. Que sempre o mesmo. Cansa un pouco, O que cansa un pouco é a mala fe de algunhas persoas. Ese é o que cansa, a mala fe. A mala fe. Ese é o que cansa. Permíteme un segundo. Digo que cansa un pouco os reiterados insultos persoais que mezquino, que precisamente. Eu creo que non é necesario. Dígolle de verdade, é necesario. Eu si sei que houve unha pregunta parlamentaria do BNG registrada no Parlamento Galego que preguntaban se o cese do señor Antonio Crespo era relacionado con a perda de fondos europeos, nada máis. É unha pregunta parlamentaria. E terá cumplida resposta no Parlamento Galego, pero 4 días antes dixo vostede nos medios que vostede sabía por que cesara, pero que non iba a dicir nunca. Como eso é sementar cizaña. Insisto que non é o Eso é sementar cizaña. Insisto que non é o unha persoa tan honorable como vostede, como mínimo. Sí. Vale? Tan honorable como vostede. Aparte teño bo concepto del. Pero digo que o que me refiro é a un cargo da Xunta de Galicia. Nin a tíos de ninguén, nin a irmás de ninguén, nin a primos de ninguén. A cargos da Xunta de Galicia. Siga, por favor. Estou perdendo a posta. Prégolle que conforme recolle a Lei de Transparencia e de Bo Goberno da Xunta de Galicia, que entrou en vigor en febreiro do 2016, se publique na web municipal todo relativo aos contratos menores, o duración, importe da licitación, adxudicación, número de licitadores, participantes e identidade do adxudicatario. Esa é unha lei que entrou en vigor en febreiro do 16, non como me din vostedes nunha pregunta. Entrou en vigor agora. Non entrou cando non estábamos, entrou agora. E hai que respetar as leis cando entran, non cando non estaban nin feitas. Pero golle tamén que non acuse ao Conselleiro de Sanidade de falta de lealdade institucional cando con anterioridade a meter recibido vostedes non tiñan formulada nin siquiera a petición da reunión co demandado conselleiro. Por lo tanto, ele recibeu a min porque vostedes non lle pediron nin siquiera unha reunión. Pediron ya precisamente o día que eu dixen que estaba reunido con el polo tema do CAR. Por lo tanto, non hai falta de respeto institucional. Hai inoperancia por parte do Grupo de Goberno. Prégolle que... Eso é o de menos, señor secretario. Mire, hai un audio despois. Mire, prégolle que non acuso ao Conselleiro de Sanidade de falta de lealdade institucional, cando con anterioridade a terme recibido, vostedes non tiñan nin formulada nin a petición co devandito conselleiro. Eu quero comunicar a este pleno que levamos pedidas 3 reunións, podo pasar os correos electrónicos dentro do gabinete da alcaldía a este conselleiro, pedinlle tamén outro día a vicepresidente da Xunta se este conselleiro podíame recibir, díxome que me iba a facer a xestión e a día de hoxe pois aínda non tivemos comunicación desta posible reunión. Gracias. Bueno, pero vostede acusouno de lealtade institucional, por iso faga o rogo, porque vostede acusouno de deslealtade institucional. Pode acusar do que queira, que a min dame máis ou menos... Hasta daquelas non lle había pedido nada, que quede claro. Prégolle que sexan un pouco máis críticos con comportamentos como da presidenta da Diputación, que despois de non traer un solo peso para a LIN, fora do que xa nos toca religiosamente, como calquer outro concello, nos agasalle... Non sei se pode decir ahora religiosamente. Nos agasalle cun vídeo de autopromoción chauvinista como mosado no acto contra a violencia machista. A min dábame vergonza allí a estar allí, na que auténtica protesta parece ser que a Carmela Silva, con imaxes e narración que corren a cargo da mesma. Eso, se o chegamos a fazer desde o Partido Popular, acusaríannos de todo. É algo infumable. Eu estaba no acto e pegoume ganas de levantarme e marchar. Prégolle que non acuse. Eu lembro que estaba de pé en ese acto polo de levantarse. Levantarme é unha expresión. Vale. Marchar.
porque o vídeo era vomitivo, non polo contexto, senón por utilizalo ela. Pero como podo facer eu? Como me podo poñer ali de protagonista? Vostedes viron o vídeo, miren o que está na rede. Pero dígallo na Diputación, a min que me conta a mí, que de verdade. Pero vostede ven que lle aplaudeu. Ben, que lle aplaudeu. Ben, Perdón, e vostede tamén. E vostede tamén. Ou non? Eu non aplaudín, pero igual, estaba ali. Oiga, Púdenme levantar e marchar. estaba o meu carón e aplaudido. Púdenme marchar, levantarme e marchar. O respeto institucional aconsella guardar as formas. Houbera marchado. Prégolle que non acuso ao conselleiro Román Rodríguez de falta de lealtade institucional por terse reunido como fixo no medio de comunicación no seu despacho, que non en Lalín, co director do IES Laxeiro, ou a que acaso quería que lle pediran permiso a vostede para poderse reunir o director con el? Prégolle. Mire, vou dicirle unha cousa. Eu contra Román Rodríguez non teño nada. Ademais de verdade. Acusouno de deslealtade institucional. Xa vai varias veces que ven a Lalín en actos institucionais entre eles. Isto foi no despacho dele en Santiago. Escoíteme, señor Crespo Iglesias, que non quero polemizar. Eu digolle, xa veu varias veces, por exemplo, cando foi a reunión da EDE, despois houve unha disculpa por parte da EDE por non ter avisado de que estaba un conselleiro ali tal e cual. Eu non teño nada contra Román Rodríguez, non teño nada. Pedinlle un tema para Lalín que tamén me axudou vostede, co tema dos cartos de biblioteca, está en trámites de cumplilo, que creo que é cuestión de días, e non teño nada malo que decir, vale? Isto que quede claro. Veña, eu iso non o dubido, pero vostede nos medios acusouno o día seguinte de aparecer cun uxío co director Luís Laxeiro, acusouno de deslealtade institucional. O que me dice que poñan os periódicos que non era certo. Vostede sabe que eu son impecable no respecto institucional, de avisar e tal. O momento demostras andando, Non é certo, señor Crespo. Non son o momento demostras andando. Pero, vamos a ver, non é certo que vostede o día seguinte de aparecer na prensa reunido o xío co director con el, que vostede acusou a Román de deslealtade institucional. Sí, señor. Ou de falta de lealtade institucional, que é o mismo que deslealdade. Creo que fun bastante claro. Siga. Prégolle que se documenten o grupo de goberno un pouquiño máis en temas que teñen que ver co medio rural, como é o catastro, as cooperativas ou as parcelarias, porque seguro que así non nos votarían en contra as mocións que hoxe votaron. Siga, veña. Por lo tanto, documentense máis, que é unha falta de documentación. Veña. Prégolle ao señor alcalde que cando se dirixe a calquer concelleiro da oposición, cos seus fago que estime oportuno, tanto nas redes como nos medios, o faga con respeto e non utilice gratuitamente na súa conveniencia. Se algún de nós temos apodos, pero non hai que chulearse con iso vai ser efecto boomerang. Por eso Manolo non me extraña que este molesto con vostede. Porque lle encantalle moito facer eso, non? Gustaríame comparecer, se vostedes o ven necesario, no pleno de Lalín para dar conta, como me pide compromiso por Lalín, para explicar a miña actividade no Senado nestes 4 meses hasta hoxe. Porque eu podo explicar, e podo documentala, eu traería documentada as reunións que tuven, as que fixen e por que o fixen. Todas. Por lo tanto, vostedes non me pidan na prensa unha cousa, e despois non me deixen, porque ademais, mire, a oposición no Senado deberán facer a lei. Pero vostede quéreme perseguir, perdón, Señor Crespo Iglesias, o rogo está entendido, veña. Quéreme perseguir hasta o Senado. Señor Crespo Iglesias, o rogo está... Está ben, é unha obsesión comigo, Dios mío. O rogo está entendido, veña. Por último, comprobamos nos decretos de alcaldía que figuran no pleno de hoxe o peche do expediente ao técnico Xosé Varela. Polo que pregamos ao teniente alcalde, que non está aquí, pero que lle vai transmitir vostede, que lle pida disculpas a ese técnico polas gravísimas acusacións que se verteron aquí neste mismo hemiciclo e que fixeron no seu partido e que utilizaron como un instrumento de ataque cara a nos. Transmito este rogo ao señor... Nos abrimos... Pero non sei que quere decir o secretario. Vamos a ver, o decreto que consta aí na relación me han referido aos feitos aos que se refire o auto de sobreseimiento. Aparte de esos, hai outros feitos e o instructor e o secretario ainda non fixeron a proposta. Eu non sei, eu vi o decreto que hai ali. O que está dicindo o señor secretario, traduzco eu rapidamente, non ha lugar o que está rogando. Algo máis de rogos ou pasamos a preguntas? Non, hai máis rogos e preguntas por parte de hai máis, bueno, pois adiante. Eu? Claro. Bueno,
Quero que me responda cal foi o sistema polo que eu... Isto que é rogo ou pregunta? Pregunta. Pero remataron os rogos, pregunto. Eu sei. Pois entón as preguntas, porque dixo o señor Crespo que había máis rogos por aí adiante. Por eso. Hai máis rogos? Preguntas. Se son, vamos a ver. A ver, rogos e preguntas son indistintos, pero como vostede queira, que máis dá? A gusto seu. Empecen con as preguntas, se ten amable. Adiante, Manolo, gracias. Quero que me explique cal foi o sistema polo que elexiu o pedaño de Castro de Cabras. Por este sistema de eleccións que utilizou en Castro, o pedaño é o representante da parroquia ou do alcalde. Porque non se reuniu cos veciños para consensuar un candidato co que se identificasen todos os veciños. Deus mío, as voltas que dá o mundo, Manolo? É verdad. Que usted me estea pidindo isto, Dios mío, Dios mío, non sei se decir Dios mío. Non, pode, por favor. Que quero que sepa que eu non estou en contra do pedaño. É que se se reúne con el, que conta a miña colaboración. Digo que, sí, bueno, isto teño claro, pero despois que vostede pregunte polo sistema, é tanto curioso, é un tanto curioso. A democracia nas parroquias é de agradecer, supoño que usted está de acordo conmigo, claro. Sí. Na democracia, podo dicir eu, porque vivín nas épocas de dictadura e axudei a facer a democracia. Porque, polo tanto, a min, usted elección de democrática... Non, a primeira, pero si é moi comentado pola súa parroquia. Seguinte pregunta, por favor. Bos días a todos. Eu non sei se podo facer esta pregunta, pero, bueno, xa me dirán vostedes. En que estado están as subvencións concedidas polo anterior goberno para o arranxo das igrexas de Vilatuxa e Donsión? Moi ben, moitas gracias pola súa pregunta. Seguinte cuestión. Sí. Hai un convenio asinado por parte do PP con Adega. O PP é o Partido Popular, non? Do Partido Popular. Sí. Do Goberno Municipal do Partido Popular. Bueno, eu pensei que iba a ir Mariano Rajoy con este tema, por eso. Con Adega, por un programa de piloto de postaxe na parroquia de Gollás, queríamos saber en que estado está este programa, se se cumpliron os obxectivos. No caso de ter rematales, cales foron os resultados do mesmo, cantas toneladas de compost se produciron, cantas toneladas se deixaron de recoller de lixo nesa zona, cal foi a valoración dos veciños neste proceso e con datos finais e rendibles ese proceso de compostaxe como se contempla neste plan piloto. Moitas gracias pola súa pregunta. Eso... No. Por favor, sí, gracias. Por outra banda, un ano despois de que o Goberno Municipal do PP completase unha partida nos orzamentos relativa á Ronda Leste, aínda non se executou ninguna mellora con cargo a eses cartos, e a única nova que temos é que servirán para completar a partida que se destina aos provinciais do presente ano. Como contesto ás que considero, eu quero lle decir que estou desexando ver a cara de algúns de vostedes o día que reinauguremos absolutamente feita a Rolda Leste que imos facer. Pero vai a inaugurar? Reinaugurar. Pero vostede non é de inauguracións. Escoíteme, aparte, como non va a ser en eleccións, non hai problema. Sei que non están acostumbrados a inaugurar cando non hai eleccións, isto xa o sei. Pero digo que gustaríame ver, se teñen a ben ir ese día, as caras de algúns, cando nós... Definitivamente, cando nós... Sí. Por eso digo, que a fixeron como a fixeron. Claro. No. Sí, claro. Pero acabo de decir que a fixeron... Cando vexan as... Eu estou desexando que chegue ese día, non sabe canto. Seguinte pregunta. Non rematei. Aí o que quero preguntar é en que estado está o proxecto de reacondicionamento da Rolda Leste. Sí. Como? Veña, dá igual, Paco. Cantos cartos aportou a Deputación a maiores dos que destinou o Concello correspondentes á súa asignación dos plans provinciais e cando teñen previsto comenzar as obras de acondicionamento? E para rematar, xa que me contestou vostede a unha, quería facer unha ao concelleiro Miguel Medela, que quería que me contestara. Pero, perdón, isto, se non che parece mal... Home, é que é un sí ou un non. No, pero que el contestara se lle apetece. Bueno, vale, pois, se yo estou pedindo a ele, por eso... Ou ten que lle dar vostede a... Por eso, claro. Vale. Veña. Quería preguntar se cometeron traballos de mantemento do campo de erva sintético no Manuel Anxo Cortizo. Moi ben. Da igual, Miguel, se queres contestas.
Sí, vale, a resposta é sí. Veña, seguinte Como? pregunta. A resposta é sí? Sí, seguinte pregunta. No, a resposta non é sí, é. Sí ou non? A resposta é que xa pedimos os presupostos para facelo no mes de julio, que é cando hai que facelo, pero, lógicamente, cando paren toda a actividade. Vamos a ver, Miguel, dixo che que sí ou que non, tampouco antes dando explicacións innecesarias, Home, como non? Como non? Se queres que me chufao agora. Bueno, perdón. Miguel, perdón. Perdón, pido orden. No, vou che decir unha... No, por favor. Eu vou che decir que foi... Xa foi suficiente... Sí, Miguel, sí. Sí. Miguel, pero que isto de menos, faime caso. Non te preocupes. Pero parabéns pola brillantez da resposta, que eu creo que quedou as cousas claras. Seguinte pregunta. Decide nese No, caso... non un debate. Son preguntas... Non quero facer decirlle que pasen por escrito, vale? Seguinte pregunta. Se hai. Nada máis, pois rematamos o pleno, moitas gracias.